Ben, bo día a todos e a todas. Imos a comenzar antes do pleno unha sesión extraordinaria da Xunta Xeral de Turismo de Pontevedra. Primeiro punto é a aprobación da conta xeral abreviada a 31 de 12 de 2025 e a aplicación do resultado. Algúnha intervención? Non hai intervencións, polo tanto se entende aprobada por unanimidade, tal e como... señor secretario, hai unha acta da... Sí, do Consello de Administración no que se aprobou por unanimidade. Bien, pois xa está. Aprobouse por unanimidade no Consello onde estaba representado o Partido Popular e agora o Partido Popular abstense, que é moi normal que se abstenga. Bien, entón, apróbase coa abstención do Partido Popular. E o punto 2, nomeamento dos interventores para aprobar a acta da sesión, que xa están definidos, non? Son os dos interventores, Anabel Gulías... E iso votan a favor? Moi ben. Entón, pero para aprobar el acta non ten maior historia. A ver, queda claro? Sí, o sea, que para aprobar a acta os interventores que se nomean son a señora don Anabel Gulías Torreiro e o señor Domínguez, sí. E iso apróbase por unanimidade e o anterior coa abstención do PP. Vale, pois entón damos por resolto este punto previo á orde do día do pleno de xullo de 2026, no que teño que comunicar que hai dúas persoas do Partido Popular que non poden asistir por diferentes motivos e outro que non pode, que sería Silvia Junco e Aroa Otero Rodríguez, e no caso de María Gloria Blanco Rial, que tampouco pode asistir. Vale? Disculpan a súa asistencia. Dito isto, empezamos co primeiro punto, aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria de 22 de 6 de 2026. Algúnha intervención? Hai unha ratificación que vai a ler o señor secretario. Sí, na orde do día costa a ratificación tamén se incorporou no expediente da data da sesión anterior. É unha ratificación respecto de unha factura na que aparece un importe, unha factura que se aprobou no punto 2 da data da sesión anterior, a 467, no que no seu importe definitivo aparecía 149,11, era o concepto de servizo de limpeza de vehículos, cando debería ser, segundo se deduce do propio expediente, 289,99 euros. Entón, a rectificación do erro material podería incorporarse coa aprobación da acta, que é o que se propón. Vale, algún problema? Ningún problema, polo tanto, apróbase por unanimidade esa corrección e pasamos a parte resolutiva, punto 2, proposta de aprobación de facturas sin previa tramitación. Señor secretario, ten a palabra. Dictaminouse na Comisión de Economía e Facenda do 15 deste mes favorablemente cos votos en contra dos membros do Grupo do Partido Popular e a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Bos días, moitas gracias. Para decir que son, en concreto, 5 facturas. A primeira delas é a liña de telefonía fixa de conexión á alarma do Pazo de Cultura de decembro do 23 e xaneiro do 24 por un importe de 82,57 euros. A segunda tamén é unha regularización da liña de telefonía móvil tamén no Pazo por 9 euros con un céntimo. En terceiro lugar estaría unha liquidación ao SGAE de dereitos de autor por unha obra de teatro de abril do 24 de 356,93 euros. E en cuarto e quinto lugar son sendas facturas de gas, por un lado a instalacións deportivas, en concreto de novembro e decembro do 25 o pabillón da Xunqueira e o pabillón da Once por 898,24 euros e, por último, a gardería infantil da Parda e o Colexio Álvarez de Meses tamén de novembro e decembro do 25 por 2.248,45 euros. Moitas grazas, señor González Carballo. Algúnha outra intervención?
Se non hai intervención, sometemos o punto a votación. Votos en contra. Serían 9, non? 9. Abstencións ningunha. Votos a favor. 13. Apróbase por maioría da corporación. Punto número 3. Proposta de aprobación do convenio de colaboración coa Federación da Asociación de Nais e Pais de Alumnos de Centros Públicos de Pontevedra para o desenvolvemento dun programa de actividades educativas en verán e Nadal durante o período 2026-2030. Señor secretario, ten a palabra. Este asunto determinouse na sesión da Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural de 7 de xullo, cos votos a favor do BNG e do PSDG-PSOE e as abstencións do Partido Popular. Por lo tanto, favorablemente. Moitas grazas, señor secretario. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bons días a todos e a todas. A min gustaríame comezar destacando que moito se ten escrito e incluso moito se ten falado a respecto da necesidade da implicación da comunidade na educación das crianzas, porque ese é o mellor xeito a día de hoxe de garantir o xogo libre dos nenos e das nenas nas nosas rúas e tamén, como nos ensina, por exemplo, Tonucci, ou como nos ensina, sobre todo, Tonucci, que os nenos e nenas podan afortalar as relacións entre iguais, que son unha forma indispensável e absolutamente imprescindível da súa educación e da súa formación. Neste sentido, as AMPAs de Pontevedra son un moi bo exemplo dunha iniciativa para construir esa sociedade máis solidaria e incluso da colaboración entre elas e da colaboración institucional para acadarmos unha sociedade que se construa de xeito democrático. De aquí, desa sociedade dinámica, activa e vanguardista e tamén da colaboración co Concello é de onde nace o convenio que traemos hoxe a este pleno co que a FAMPA vai por en marcha as ludotecas de verán e de Nadal até 2030 cunha proposta que vai moito máis alén do que é a simple custodia das crianzas de entre 3 e 12 anos. Pois o que a FAMPA busca é o desenvolvemento integral dos nenos e das nenas por medio do xogo, como decíamos ao comezo, e da relación entre iguais, apoiando, ademais, outras actividades formativas, lúdicas, creativas, que lles sirvan para afortalar as ensinanzas e as aprendizaxes que acadaron nos outros ámbitos, tanto na escola como na súa casa. Ademais, a FAMPA pretende que esta atención ás crianzas de 3 a 12 anos se faga tanto no centro urbano, en 5 escolas, unha delas en Monteporreiro, como no rural en outras 5 durante o verán para chegar como mínimo a 1.200 crianzas e en outras 2 escolas na etapa do Nadal para chegarmos como mínimo a 120 nenos e nenas. Ademais, comprométense a que esas escolas, esas ludotecas, esas 10 ludotecas, podanse desenvolver en galego e 2 delas en inglés, dando así tamén resposta a un problema evidente da nosa sociedade que é a transmisión interxeracional do galego e a facer que as nenos e as nenas da nosa cidade atopen un espazo onde a relación en galego sexa cómoda e sexa libre. Ademais, comprométense a que un 10% das plazas queden reservadas para as crianzas que lle propoñan os servizos sociais, demostrando esa iniciativa solidaria que impulsa a esta Federación de AMPAs que traballa tamén no Concello de Pontevedra. Por último, conscientes de que isto non se pode facer de calquera maneira, a FAMPA comprométese con este convenio a contratación dos servizos con criterios semellantes aos da Administración Pública, de maneira que se garanta a limpeza, a claridade e a competitividade entre as empresas que poidan dar estes servizos. Comprométese a cuidar das crianzas e a contratar todos cantos seguros sexan precisos e a tramitar incluso diante da Xunta de Galiza que colexios e que escolas son as que poden estar a disposición desta actividade.
Dada unha proposta como esta, o Concello de Pontevedra non podía ficar alleo e, por iso, comprometémonos a colaborar con eles cunha cantidade que ascende ao longo destes anos a 456.767,72 euros, de maneira que o convenio pase dos 94.000 deste ano aos 118.376,76, que serán no ano 2029. Posto que se propón que haxa un aumento do 2,5% anual no convenio para evitar que quede obsoleto antes de chegar ao seu remate, debido á inflación e a outras cosas polo estilo. Gustaríame rematar a miña intervención agradecendo aos outros grupos do Concello que teñan sido, en cada un na súa medida, partícipes da necesidade de colaborar coa FAMPA. Ao PSOE, polo seu voto favorável, e ao Partido Popular, ademais, pedíndolle que cambie ese voto, esa abstención que manifestou na comisión, por un voto favorável que vaya a prol da FAMPA, das crianzas e da sociedade pontevedresa. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Algúna intervención? Non hai intervencións, polo menos a mí non me chegaron aquí. Por lo tanto, sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta? Ningún. Abstencións? 9. Votos a favor? 13. Apróbase por maioría. Punto número 4. Ratificación da súa inclusión por urxencia, que se acepta. Señores portavoces, sin problema. Determinación dos festivos locais do municipio para o ano 2026. Señor secretario, ten a palabra. Ditaminouse con posterioridade á convocatoria do Pleno, máis favorablemente por unanimidade na Comisión de Benestar Social, serían o 10 de febreiro, mércores de Cinza, e o 29 de marzo, San Cibrán. Moitas grazas. Gracias, señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Pois moitas grazas outra vez, señor alcalde, moi bons días a todas e a todos outra vez. A mí gustaríame xa comezar agradecendo neste caso a unanimidade de todos os grupos no voto favorável a proposta de 2 días. En primeiro lugar, o mércores de Cinza, 10 de febreiro, que, se mal non lembro, fai parte dos festivos locais xa dende finais do século XX e que é un festivo que sirve para darlle máis forza ao que hoxe é, e eu creo que sempre foi, o entroido urbano máis importante de toda Galiza, o entroido de Pontevedra. Este ano, o festivo que adoita acompañar a este mércores de Cinza, o 11 de xullo, San Bieito, cadra en domingo, propoñemos que se cambie por outro para aproveitar as festas para todos os traballadores e traballadoras, e a proposta que sai da comisión é o San Cibrán, 29 de marzo, que é proposto por 2 motivos. En primeiro lugar, porque é unha festa local de fonda tradición, é a romería a que íamos os pontevedreses e as pontevedresas a comer a rosca que nos regalaban os nosos padriños e madriñas canda a ermida de San Cibrán, e ademais é unha festa que está tentando ser reforzada, volta a poñer onde debería estar polas persoas polos veciños e veciñas de Tomeza, que ademais teñen pedido en máis dunha ocasión que se convirta en festivo local e, polo tanto, ben está que lles fagamos caso. Pero é que, ademais, nunha sociedade como a actual, na que este día é feriado para todos os estudantes de ensino non universitario, ben está que tamén en Pontevedra declaremos festa, porque vai contribuir de maneira decisiva a apoiar a conciliación laboral e familiar. Por lo tanto, entendo que estas son as razóns polas que a Comisión propón estes 2 festivos e tráense aquí a ratificación polo Pleno. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Algúna intervención ao respecto? Non hai intervencións. Sométese o punto a votación. Votos en contra da proposta? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 5. Ratificación da súa inclusión
por urxencia, non hai ningún problema. Señores portavoces, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para mellorar o estado de limpeza e xestión de residuos na totalidade do municipio. Señor secretario, ten a palabra. Non hai, é verdade. Non hai. Entón, damos a palabra ao señor Domínguez Artime. Muy buenos días a todos y lo primero que creo que deberíamos hacer aquí es felicitar desde el Pleno de Pontevedra a la selección española por haberse proclamada campeona del mundo ayer. Creo que ha sido magnífica su trayectoria y han generado una enorme felicidad a casi todos los españoles, o diría a todos los españoles y a casi todas las personas que están en este pleno. Creo que podemos decir que la gran mayoría de los españoles estamos muy felices. Y creo que podemos decir que ayer fue un día muy feliz en Pontevedra porque vimos a miles de pontevedreses celebrar el campeonato y la consecución del Campeonato del Mundo en Pontevedra, y son imágenes que sin duda quedarán en la retina de los pontevedreses para la historia. Y eso que alguno quiso aguar la fiesta. Y, señor Lores, le tengo que decir una cosa que saben sus técnicos, pero usted no. Reina Victoria no es un lugar adecuado para hacer un acto como el de ayer, un acto masivo. Y se lo voy a explicar porque lo saben sus técnicos, pero parece que usted no. En un lateral de Reina Victoria hay un pequeño muro y detrás, bueno, pues hay un desnivel de más de 10 metros, con lo cual hace profundamente difícil que haya seguridad adecuada. Por lo tanto, hay que pensar más en la seguridad y menos en la política a la hora de proponer lugares. Pero estoy ansioso por saber dónde se van a celebrar los fastos del triatlón de Pontevedra. Porque ahora que sabemos que fuera de las fiestas no se puede hacer ruido en la Plaza de España, como ha dicho el señor Lores, estamos convencidos que toda la fiesta del triatlón, que coincide fuera de las fiestas, estoy convencido que no va a ser en la Plaza de España, por lo menos si tenemos en cuenta la palabra del señor Lores. Palabra que a lo mejor puede que lo haya dicho con las mismas palabras que cuando dijo que Reina Victoria se cerraba por proteger a los niños, cuando dijo esa famosa frase de que las luces de Navidad se retrasaban para el cambio climático, y ahora nos dice que es que en la Plaza de España no puede hacerse nada fuera de las fiestas porque sería negativo para la ciudad y hay una denuncia. Por lo tanto, estamos ansiosos por saber dónde se va a hacer el triatlón, porque sabemos ya que la Plaza de España no puede ser, según el señor Lores. Bueno, y ahora vamos con la moción, después de esta felicitación en la que estoy seguro que todos los del Pleno nos sumamos. La limpieza. Pues los que hablan de su gran gestión, los que presumen de gestión y dicen que los otros somos malos gestores, llegaron a tener 9 prórrogas de este contrato tan famoso de limpieza. 9 años tuvieron y repitieron un contrato que no fueron capaces de sacar. Los genios de la gestión, los que presumen de gestión, son los mismos que están diciendo. ¿Y qué sucede? Pues sucede ni más ni menos que después de 9 prórrogas, el problema en Pontevedra es que la ciudad está sucia. Sucia no, muy sucia. Y además sucede otra cosa, es que se ha multiplicado por 2 el coste a los pontevedreses en el contrato de basuras. Por lo tanto, 9 años de retrasos por una pésima gestión del BNG de Lores, y además se ha duplicado el precio del contrato. Y además tenemos que recordar una vez más estos genios de la gestión que son el Bloque y el señor Lores, que llevamos 11 años pagando por el alquiler de unos terrenos, 11 años pagando por el alquiler de unos terrenos de una planta de compostaje que no se va a llevar a cabo. Una planta que todo el mundo sabe que ahí no va a ser. Llevamos 11 años solo, de retraso. Los que hablan luego de que otros que llevamos 3 años somos un desastre de gestión, llevan 11 años de retraso pagando con el dinero de los pontevedreses por una planta de compostaje que no se va a hacer, entre otras cosas, porque de momento tendría que tener una carretera que la llevase a esos terrenos suficiente para llevar los enormes camiones que tienen que llevar los residuos a ese centro. Y de la que ni siquiera tenemos el proyecto. Por lo tanto, los que tardaron 9 años en sacar un contrato de basuras porque lo fueron prorrogando una tras otra.
Los que siguen pagando 11 años por un terreno que todavía ni siquiera se sabe, nosotros sabemos que no se va a hacer, pero ellos por lo menos no lo dicen. Y los que han duplicado el contrato y el dinero, los fondos necesarios de los pontevedreses para este contrato, esos genios de la gestión son los que aquí nos dicen a los demás que no somos buenos gestionando. Pero resulta que lo más grave de todo esto no es que estemos pagando 11 años por unos terrenos que no se están utilizando. No es que hayamos duplicado los pontevedreses el coste del contrato. No es ni siquiera que hayan tardado 9 años en redactar un contrato. Lo más grave es que Pontevedra está absolutamente sucia. Después de estos 9 años para sacar un magnífico contrato, según decían, después de todos esos anuncios a bombo y platillo de lo buena que es la limpieza en Pontevedra y los contratos que han hecho, Pontevedra sigue sucia, incluso en algunos sitios más sucia de lo que estaba antes. Por lo tanto, lo que estamos viendo es que estos genios de la gestión, estos adalides de la buena gestión, que siguen pagando por terrenos que no se van a utilizar, con el dinero de todos los pontevedreses, por supuesto, que han duplicado el coste a los pontevedreses de lo que va a hacer y que han tardado 9 años en hacer un contrato, han hecho un contrato con el que la ciudad de Pontevedra está más sucia. Y ese es el gran problema que tiene Pontevedra. Les puedo asegurar que cada vez los pontevedreses se nos quejan más de cosas de la ciudad. Pero una de las que dicen con más tristeza, y a esa tristeza me sumo yo, es el mal estado de Pontevedra de suciedad continua, de suciedad que no se arregla, que Pontevedra no es una ciudad limpia. Y los pontevedreses lo decimos con mucha tristeza. ¿Por qué? Porque todos los pontevedreses, sean del color que sean, quieren una ciudad limpia y cristalina. Y lo que estamos viendo es que, a pesar de todos los esfuerzos económicos que hacemos los pontevedreses por tener la ciudad, lo que nos encontramos es que la ciudad está absolutamente sucia. Por eso presentamos esta moción, para que se busquen las fórmulas desde la Xunta de Gobierno, para que se busquen las fórmulas desde la alcaldía de mejorar la limpieza en la ciudad, porque a día de hoy podemos decir sin temor a equivocarnos, y así nos lo trasladan una gran mayoría de los pontevedreses, y estoy seguro que a ustedes también, que Pontevedra no está en condiciones, que Pontevedra no está limpia. Y es una pena que esto suceda en nuestra ciudad. Por lo tanto, presentamos esta moción para hablar de un tema profundamente importante para la ciudad, y es que Pontevedra debería de estar limpia. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Fariña Casanova, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Señor Domínguez, importalle moito a limpeza da nosa cidade? Moitísimo. Dedicou dunha intervención de 6 minutos, 3 a queixarse de se poñía a pantalla nun sitio ou noutro. O que lle importa, por certo. Hoxe é un día histórico, por suposto, porque onte gañou a selección española de fútbol masculino. E tamén a femenina gañou fai 3 anos. É dicir, moi ben. Somos campeóns do mundo. Perfecto. Pero eso non era hoxe o máis histórico. O histórico é que por primeira vez en todo o que vai de mandato o Partido Popular é quen de traer 3 mocións ao pleno desta corporación. Os meus máis sinceros parabéns. E ademais, é unha moción centrada por fin en Pontevedra. Tardaron, pero conseguiron darse conta que están no pleno do Concello de Pontevedra, non no Senado. Como di o dito, nunca es tarde se la dicha es buena. Hoxe debatemos, pois, unha moción sobre o servicio de recollida de lixo e limpeza viaria que afecta directamente ao día a día de cada veciño e veciña de Pontevedra. E facémolo nun escenario onde resulta tan perigoso o conformismo do goberno do BNG como a demagoxia baleira do Partido Popular. Señor Domínguez, e acaba de demostralo, cando non se teñen argumentos repítese como un mantra: Pontevedra está sucia, Pontevedra está sucia, Pontevedra está sucia. Datos ningún. A súa moción limítase a decir instar a mellorar. Señor Domínguez, eso non é unha proposta política. É un desexo que creo que todos os presentes compartimos. E non aporta absolutamente nada na xestión municipal. E tanto é así que a Lei de Bases de Réximen Local no seu artigo 25.2 establece a recollida de residuos e a limpeza viaria como competencia propia dos concellos. Mire vostede, acaba de descubrir a pólvora. Por outra banda, o goberno do BNG tamén temos que dicirlle a verdade. Os veciños e as veciñas de Pontevedra non pagan discursos nin plans de futuro. Pagan por ver as súas rúas limpas hoxe.
E con 12 millóns de euros ao ano, as excusas xa non valen, señores do Goberno. Así que, como diría o señor Juncal, dato mata relato. O mellor dito, datos matan relatos. Segundo os datos históricos de organizacións independentes como a OCU, Pontevedra é a segunda cidade de España que máis mellorou a súa limpeza nos últimos 25 anos. Por qué? Por a peonalización. Cousa que, como diría o señor Laporta, xa que estamos moi futboleiros, parece que non estamos tan mal. Pero, ollo, na mesma enquisa da OCU prodúcese unha forte caída de percepción cidadá. No último gran informe de satisfacción da OCU, Pontevedra baixou ata 55 puntos sobre 100. Moi lonxe de concellos próximos como de Vigo, que está en 76. Un aprobado raspado non é o que merece unha cidade que gasta 12 millóns de euros ao ano en lixo. E isto, na miña humilde opinión, ten moito que ver co atraso histórico do contrato. O Goberno do BNG tivo este contrato bloqueado con prórrogas precarias durante anos. E esa parálise é a que provocou o deterioro do servizo que hoxe aínda estamos a pagar. Pero, igual que digo unha cousa, temos que ser conscientes que un contrato tan complexo require tempo. O novo contrato con Precero entrou en vigor o 1 de xuño de 2025. Un ano despois, vostedes están a exixir que o funcionamento sea total e o 100%. Eso é non entender como funciona unha transición técnica deste calibre. Claro que para eso hai que xestionar, e sabemos no día a día o ben que xestionan vostedes na Diputación. Eso sí, señor Moreda, teñen que recoñecer que hai unha cousa que están facendo mal, moi mal, e que están facendo a implantación a dúas velocidades, totalmente distintas entre a cidade e as parroquias. E iso non pode ser. Todos e todas son cidadáns de Pontevedra. En conclusión, non podemos máis que votar a favor da proposta, entre outras cousas porque o di a propia Lei de Bases de Réximen Local. Pero nin todo é un desastre, como di o PP, nin todo está feito como di o BNG. É mellorable. E como xa fixemos en ocasións anteriores, aproveitamos esta ocasión para facerlle 3 propostas a maiores. Primeira, igualen o ritmo de implantación do novo servicio no rural e na cidade. Segunda, señan responsáveis e fagan unha campaña de sensibilización e explicación do novo servizo nas escolas, nos centros socioculturais, etc. Mais aló dun folleto que pouco máis fai que xerar máis residuos. E xa que o Concello destinou 400.000 euros a unha auditoría externa para fiscalizar o servicio de Precero, fagan públicos eses informes, como mínimo, de forma anual. Xa por último, dado que o Partido Popular nos dá a todos a oportunidade de mellorar o servizo de residuos cunha moción baleira de contido, imos facer que prospere, agardando que estas propostas que acabo de facer se convirtan en compromisos de goberno. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Fariña. Señor Moreda, ten a palabra. Bo día, alcalde, concelleiros, concelleiras. Solo, antes de empezar, o único que estaba solicitado para colocar as pantallas era a Alameda. Estálle medrando un pouco o nariz, como Pinocho. Ahora, alégrame moito que presentasen este... Alégrame moito que presenten esta moción, xa que me dá pé a volver a contar as bondades do novo contrato de xestión integral de residuos. Este proxecto pioneiro de transformación integral foi concibido baixo unha filosofía clara, que é que os residuos, se se separan, convírtese en recursos. A nova estrategia eríxese baixo o cumprimento estrito das directivas de xestión da legislación ambiental actual e europea. Temos un dos mellores sistemas do mundo e estamos implantando desde fai uns meses. Xa empezamos con limpezas integrais de choque, porque como a incorporación da frota de maquinaria ten un carácter temporal moi amplio, pois activamos dende os primeiros días do contrato a denominada limpeza de nivel cero, que consistía en concentrar o persoal e recursos disponibles por sectores ou por barrios. Tamén fixamos o despregue da nova contenerización. Estáse a realizar unha renovación total de todos os colectores de residuos públicos da vía, sumando preto de 4.000 novas unidades. Son 2.800 colectores deseñados para carga lateral e 1.200 de carga traseira. Tamén se
mellorou, ou se está mellorando, non, a compostaxe doméstica individual do rural, porque sigue repartindo composteiros individuais, pero xa se repartiron 3.800 composteiros. O persoal de Percero e os educadores ambientais realizan inspeccións e controles técnicos de seguimento casa por casa e van facer un control de se se utilizan ben. Tamén seguimos implantando o modelo de compostaxe comunitaria. O noso modelo destaca pola aposta decidida polo compostaxe comunitario no espazo público, un sistema de tratamento biolóxico de biorresiduos in situ, sen custos enerxéticos e de economía circular de quilómetro cero. O obxectivo final do novo contrato de residuos é ampliar de xeito progresivo a rede de centros de compostaxe comunitario. Na cidade actualmente hai 31 preexistentes e preténdese alcanzar os 100. Na actualidade estánse a instalar 12 novos centros, alcanzando un total de 44 illas nestes próximos meses. Iniciamos a recollida de aceite doméstico usado. O novo modelo dotou a Pontevedra por primeira vez dunha rede unificada e global para o reciclaxe de aceite de cociña, sumando 32 colectores de aceite doméstico, repartidos no rural e na zona urbana. Hai 8 na área urbana e o resto no rural. Tamén se iniciou a recollida comercial porta a porta. Para os comercios e locais de hostelería da cidade que xeran grandes cantidades de residuos de xeito continuo, o novo contrato ofrece un servicio adaptado que lles vai axudar a cumprir coas súas obrigas de separación ambiental e evitar o colapso dos colectores domiciliarios normais. Realizouse un minucioso censo e diagnóstico técnico local por local para avaliar o volume e tipo de residuos que xeran. Obtivemos unha cifra de 1.311 establecementos totais, dos cales 298 están situados no centro histórico e 1.013 na área urbana e periurbana. O persoal de Percero está entregando a containerización individualizada para recoller as 5 fraccións directamente na porta dos locais da zona monumental e despois seguirá polo resto da cidade. A posta en marcha do porta a porta vai facer posible a consecución dun fito histórico de conservación urbana en Pontevedra, que é retirar por completo todos os colectores fixos de residuos de superficie das rúas do centro histórico, mellorando a imaxe patrimonial e eliminando as barreiras físicas e olores molestos das rúas da zona monumental. Para dar servicio exclusivo aos residentes do casco antigo, deseñouse un sistema innovador que chamamos as illas emerxentes. Son 8 plataformas móviles que conteñen colectores adaptados para as 5 fraccións. As illas instalaránse de xeito progresivo pola tarde, entre as 6 e as 8 da tarde, van permanecer 4 horas e despois recolleránse de forma gradual. A súa distribución foi calculada de forma rigurosa para que ningún residente do centro histórico teña que camiñar máis de 125 metros para depositar os seus residuos. Tamén se mellorou a maquinaria e a frota móvil, que a frota móvil de limpeza viaria sitúase á vanguarda de materia de sustentabilidade, porque o 52% da frota está propulsada por motores 100% eléctricos e o 41% restante utiliza gas natural comprimido. Tamén presentamos o venres pasado o punto limpo móvil, que no novo contrato implementamos este sistema, é como unha illa emerxente, pero co solo para residuos especiais. Vanse desplegar 2 puntos limpos móviles, unha zona urbana en 10 ubicacións e outro polo rural que aínda está en estudo a súa implantación. Nestes puntos vanse poder recoller CDs, DVDs, tostadoras, móviles, cables, etc. Material que non é pequeno e non é necesario ir ao punto fixo. Tamén se puxeron en marcha o reparto de 75 colectores específicos de 40 litros de capacidade para a recollida de pilas. Están situados en edificios públicos e nos centros sociais do concello. Tamén hai un cambio na recollida de voluminosos. Agora vai ser, dende a semana pasada, xa é unha recollida á demanda.
Eliminouse por completo o vello sistema de deixar os móviles tirados ao lado dos contedores chamando por teléfono e agora o cidadán chama un número de teléfono directo da concesionaria e acorda de xeito personalizado un día, hora e lugar para entregar de xeito directo e seguro os seus móviles vellos. Tamén houve campañas informativas e de sensibilización. Xaquín, tens que ir rematando. Bueno, para unha vez que falo, podeme pasar. No, pero tens que ir... Sí, remato. Nada, fixéronse campañas informativas xenéricas, campañas de rúa o novo separar, campañas de redes sociais e, ademais, estamos licitando un control técnico e inspección independente. Isto sí que é novidoso, porque vamos ter unha empresa que vai inspeccionar o que está facendo a empresa de recollida. E nada, por último, estánse redactando proxectos para as novas instalacións que son un local de atención ao público na Rúa Forno, un centro logístico na Estrada de Santiago, un novo punto limpo en Marcón e a planta de compostaxe na Canicova para o tratamento dos biorresiduos recollidos no contedor marrón. E agora voulle dar a primicia. Para a semana que ven, a empresa quedou en entregar o proxecto técnico da planta de Canicova. Moitas grazas. Imos votar a favor porque é que a moción recolle o que xa estamos facendo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Moreda. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias. No fui yo el que pedí que le cortasen la conversación porque creo que fue interesante. Lo primero que le quiero decir, señor Moreda, no voy a ser yo el que desvela aquí conversaciones privadas entre el alcalde y el presidente de la Diputación, pero basta escuchar la rueda de prensa del señor Lores o escucharlo en la radio para decir que efectivamente hubo una petición verbal de esos espacios. Quiero que quede aquí claro, en la que ya el señor Lores dijo que no, entre otras cosas, por itineranta que había acabado el viernes y, entre otras cosas, por eso a lo que me refiero, porque fuera de la peregrina y de las fiestas hay una reclamación en el Valedor del Pueblo, hay una denuncia, según desveló, en el que cualquier cosa que se haga fuera de las fiestas no se puede hacer. Lo dijo el señor Lores en la radio y en rueda de prensa, no lo dije yo. Por lo tanto, que quede aquí claro. Y el señor Lores nos dijo que solo Reina Victoria o Alameda. Por eso solo se pidió eso. Es verdad que se exploraron otras posiciones. Y cuando yo dije que cuando nos trasladaron de delante de la Diputación a la Alameda, hablé bien del Concello, pero después no me dejaron otra opción. Bien, señores del PSOE, qué difícil, ¿eh? Qué difícil criticar y alabar al mismo tiempo. Es una situación absolutamente complicada. Está sucia, pero no demasiado. Está limpia, pero podría estar más limpia. Es complicado estar en esa absoluta situación de no quiero al BNG, pero no puedo vivir sin él, con lo cual creo que estamos en una situación extremadamente preocupante los pontevedreses cuando quieran coger la papeleta del PSOE, que cada vez son menos. Y vamos a hablar de la limpieza en Pontevedra, y vamos a empezar, si les parece, por las parroquias. Solo hay que visitarlas, no necesitan más que visitarlas para saber que la limpieza en las parroquias es de tercera categoría. Pagan como primera categoría, pero reciben servicios de tercera categoría. Están abandonadas, absolutamente. La limpieza en las parroquias es absolutamente insuficiente. Desde luego, creo que no se merecen las parroquias de Pontevedra tener un servicio de limpieza como el que tienen en estos momentos. Ya no hablo de los contenedores, que son un desastre en general y que, desde luego, esa renovación prometida que se hace solo en el centro, las parroquias todavía no ha llegado, sino el número de veces en el que se está haciendo la recogida de basuras es claramente insuficiente, y hay que ver y visitar y hay que hablar con los vecinos para decir que están absolutamente sucias las parroquias. Pero si las parroquias están mal, es que este Estado llega a los barrios. ¿Cómo está Monteporreiro de limpieza? Después mi compañera Silvia va a presentar una moción y los vecinos se quejan de la limpieza en Monteporreiro, que es absolutamente deficiente. No hay limpieza suficiente. Y si hablamos también, podemos hablar de Moyabao, que con la excusa de que estamos pendientes de que se van a hacer obras, está abandonado y está absolutamente sin la limpieza necesaria. Pero podemos hablar también de Campolongo. Desde luego es absolutamente insuficiente la limpieza y nos lo trasladan los vecinos día a día. Nosotros traemos mociones muchas veces por lo que nos trasladan los vecinos, y en este caso lo que nos están diciendo es que la limpieza es claramente insuficiente. Y me habla usted del programa pionero del puerta a puerta en Pontevedra. Lo presentó el Partido Popular aquí porque fuimos a ver...
lo presentó el Partido Popular aquí, fuimos a Oviedo, y en Oviedo, no le puedo decir ahora el año, puede ser 2018, 2019, y hablamos del puerta a puerta, y lo están preparando mal, no lo están haciendo de la manera ambiciosa que deberían hacerlo. Y la recogida de basura. Yo hago una pregunta pública porque me la trasladan. ¿Por qué un camión a veces pasa a las 8 de la mañana, otras veces a las 4 de la tarde, otras veces a las 12 de la mañana y a la hora que les da la gana? Desde luego eso hay que regularlo de alguna manera, porque no está regulado y desde luego es absolutamente irrisorio ver el mismo camión en el mismo sitio a distintas horas, un poco cuando le da la gana. No está bien gestionado. Y el resultado es lo que tenemos que decir nosotros, lo que vemos. Es decir, ustedes, desde el 2011 caducó el contrato, terminó. Tardaron solo 14 años en hacer un nuevo contrato. Y yo estoy pendiente de quién va a hacer la carretera Canicova con esa primicia mundial. ¿Esa carretera va a ser capaz de llevar los camiones al monte? ¿Va a ser capaz? ¿Quién va a hacer esa carretera? ¿La va a pagar el Concello? ¿Lo vamos a pagar los pontevedreses? ¿Cómo van a llegar allí en helicóptero los residuos urbanos? Porque desde luego tiene bemoles la cosa. Bueno, el resultado, y lo que lamentamos, y ya termino, señor Lores, es que Pontevedra está sucia. Así lo perciben los pontevedreses. Y además, después de un gran contrato, un año después, que yo creo que es un tiempo para empezar a ver resultados, estamos viendo que Pontevedra sigue sucia y en mal estado, a pesar de la magnífica gestión, léase con comillas y con retranca, del Gobierno de Lores, que solo ha tardado 14 años en firmar un nuevo contrato. Por lo tanto, yo espero que a partir de ahora se pongan las pilas y espero que la limpieza mejore en mi ciudad. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Fariña Casanova, ten la palabra. Gracias, alcalde. Señor Domínguez. Señor Domínguez. Sí. Okay, vale. Sabe cal é a diferencia entre vostedes e nos? Las joyas. ¿Que tiene usted más joyas que yo? O yo no las puedo tener, para que lo entienda, se lo hago en castellano. Sabe cal é a diferencia? Que nos defendemos sempre os veciños. Sempre. Vostede fai o mesmo cos veciños do Pía? Aquí? Ou na Xunta? Onde? Porque nós, se temos unha posición difícil, que a temos, reconocemos que temos unha posición difícil. Por qué? Porque sempre defendemos os veciños. E porque nós chegamos a consensos, cousa que vostedes nunca fan, ni nunca farán. E, de feito, vostedes foron os que trouxeron o porta a porta a Pontevedra. Trouxeron unha moción en que mandato? No anterior. Ou no anterior, do anterior. Neste mandato aprobouse unha ordenanza de xestión de residuos, verdad? Cales foron as propostas do Partido Popular a esa ordenanza? Porque é moi fácil traer aquí e dicir Pontevedra non está limpa, Pontevedra está sucia. Moi ben. Fagamos algo para cambiálo. Que fan vostedes? Dicilo. Xa está. Con eso xa está. Eu fui unha comisión. Ti fuches a comisión? Sí. Propusiches algo? No. Bueno. No. Non propuseches nada. Propuseches a porta? No. Propuseches a creación de illas emerxentes? No. Por certo, señor Moreda, está moi ben vanagloriarse das cousas, pero, home, hai que ser xusto na vida. Moitas das cousas das que fala non as propuso vostede. Verdad que non? Illas emerxentes, punto limpo móvil. Non sei. Hai certas alegacións. Aí quedou todo escrito, está nas actas, Eu non teño ningún problema en recoñecer o traballo a xente. Por certo, non se van a gloria tanto do servizo, porque só fai falta ver unha cousa que por eso traen esta moción hoxe. Non pensen que eles están pensando en mellorar a cidade, non, eles están pensando en rédito político únicamente. A enquisa de sondaxe di que a limpeza é o quinto problema da cidade. É un problema, entón. De feito, o porcentaxe de xente que pensa eso sube no último ano. É dicir, temos un problema e hai que recoñecer que a percepción da cidade non é todo o que debería ser. Non fai falta máis que vir hoxe pola mañán ao pleno e ver como está a cidade. Houbo festa onte, sí, houbo festa, pero despois da Feira Franca todo está limpo. Por que senón todo está limpo? Por falta de previsión. Esa falta de previsión, señor Moreda, corresponde ao Goberno. Nada máis e moitas gracias.
Moitas grazas, señor Fariña. Señor Moreda, ten a palabra. Ben, señor Domínguez, nas parroquias tamén se cambiaron os contedores, No, quedou algún solto que se vai cambiar, pero o 95% xa se cambiaron, non me veña dicindo que as parroquias están abandonadas. Xa que gusta tanto o fútbol, Van Gaal tiña unha frase que era sempre negativo, nunca positivo. Vostede todo todo negativo, todo está mal. Despois, o tema de Oviedo. En Oviedo fai o porta a porta. Aquí ten variacións do que se fai en Oviedo. Aquí adaptamos ao noso entorno. E despois, para finalizar, que estamos implantando o novo contrato que é pioneiro e transformador. Estamos facendo dunha forma rigurosa. En tempo e forma, froito dunha boa xestión, que vostede di que non xestionamos, pero sí que xestionamos, sabemos xestionar. Non nos fai falta 2 anos para arranxar un balcón como lle fai falta a outros. E non miro para ninguén. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Moreda. Señor Domínguez. Señor Moreda. Ten a palabra. Sí, no, lo tengo yo. Señor Moreda, le hicieron falta 14 años para firmar un contrato y sacar adelante un contrato de basura desde 2011. Le hicieron falta 11 años mientras se pagaba un alquiler para anunciar como gran logo que van a presentar el proyecto. Por lo tanto, no me hable usted de tiempos y ustedes no tuvieron que lidiar con patrimonio. Pero simplemente, y para terminar, les voy a decir, sí, ya sabemos todos lo que es patrimonio, simplemente les voy, y ha mejorado. Simplemente, para terminar, yo creo que estamos la mayoría contentos por la selección española. Creo que, y ahora vamos a hablar en serio, creo que es absolutamente importante que ustedes se tomen la limpieza de Pontevedra en serio. Creo que es absolutamente importante que duplicando el presupuesto para la limpieza en Pontevedra, que la limpieza sea deficiente, es algo extremadamente grave. Las parroquias están absolutamente sucias y abandonadas y así nos los trasladan. Los barrios, solo hay que ir a Monteporreiro. Luego voy a colgar una foto en redes sociales de un contenedor de Monteporreiro de ayer mismo. Solo hace falta ver cómo está Monteporreiro, solo hace falta ver cómo está Mollabao, solo hace falta ver cómo está el casco histórico, solo hace falta ver cómo están diversas zonas de la ciudad como Campolongo para darse cuenta que ustedes no tienen la ciudad limpia. Y lo que nosotros proponemos es que dediquen todos los esfuerzos necesarios a tener la ciudad limpia, pero desde luego, con ejemplos de gestión de 14 años de retraso en firmar un contrato o 11 años pagando por un alquiler en el que ahora presumen que van a sacar un proyecto, desde luego, así no se hacen las cosas. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular? Non. Votamos a favor. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Aprobamos por unanimidade. Pasamos ao punto número 6. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa a actuacións de mellora, modernización e humanización dos espacios de Mollabao coa emenda presentada polo BNG e segundo o ditamen adoptado. Señor secretario, ten a palabra. O asunto coa emenda incorporada ditaminouse favorablemente na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras e Obras e Servicios do 7 de xullo deste ano, cos votos a favor dos señores e señoras membros do BNG e do PSDG-PSOE e as abstencións do PP. Moitas grazas, señor secretario. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas, e especialmente aos veciños e veciñas de Mollabao que hoxe nos acompañan neste pleno para asistir a este debate que estou de seguro que o que lles interesa, a marxe de que todos e todas, os veciños de Mollabao tamén, esteamos entusiasmados coa vitoria da selección española de fútbol onte, pero, señor Domínguez,
Eu, claro, vexo contento, é verdade que o Goberno Municipal puxo en bandexa tamén co tema da pantalla, pero realmente, claro, é para estar contento. A única cousa que desde que é vicepresidente da Diputación conseguiu facer en Pontevedra que poñer unha pantalla, pois ten que celebrar e ten que traer a este pleno e dedicar a mitad da súa intervención a falar da pantalla e a falar da selección española. Pero mire, só un dato, e acabo con este tema, simplemente con ver a conta xeral da Diputación Provincial de Pontevedra do ano 2025 revela a súa extraordinaria capacidade de traballo e de xestión. A súa área, a área que dirixe vostede na Diputación, é a que menos execución tivo o ano pasado. Tiña 33 millóns de euros asignados no orzamento provincial, executou únicamente 7 dos 33 millóns de euros, 22% de execución. Logo virá aquí a dar leccións de executar orzamento e de tal. Entón, dedíquese a traballar, deixenos disfrutar de España e da selección española e falemos da cidade. E falar da cidade é falar de Mollabao, efectivamente. Esta moción que ven hoxe ao pleno ven despois de que os veciños e veciñas nos trasladaran unha serie de demandas que teñen no barrio neste momento, e ven tamén despois de anos, de décadas incluso de loita dos veciños e veciñas de Mollabao, de reivindicacións para que se estenda o modelo de cidade, para que se estendan os estándares de calidade urbana do resto da cidade tamén a Mollabao, que é unha zona que, desde logo, está aínda a día de hoxe á marxe da reforma urbana, e que ten, é verdade, certas complicacións porque é unha zona que está afectada por competencias de diferentes administracións, de todas as administracións que temos neste país, pero iso non pode ser disculpa, desde logo, para seguir adiando determinados investimentos e determinadas actuacións que urxe moito facer ali. Algúnas están xa a punto de facerse realidade, como a reforma de Rosalía de Castro ou como o novo vial entre a Estrada Bella de Marín e a autovía a Marín, e esperemos celebralo pronto, pero insisto, chegan despois de décadas de reivindicacións dos veciños e veciñas que tamén quero felicitalos neste pleno, que acaban de constituirse por fin tamén como asociación, creando unha nova entidade que vai enriquecer aínda máis o movemento veciñal de Pontevedra. E esas demandas son as que hoxe veñen nesta moción. Para facer un pequeno repaso, instamos a todas as administracións, ao Goberno Municipal, con esas enmendas que presentou o BNG, a estudar a instalación do dobre sentido na rúa Simón Bolívar unha vez que se remate a obra de Rosalía de Castro, ou, no seu caso, de quedar de sentido único, que sexa de entrada ao barrio, de subida, non de baixada como é a día de hoxe. Estudar tamén o cambio de circulación, de sentido da circulación en Licenciado Molina, para facelo de baixada, de saída de Mollabao cara a autovía de Marín. Estudar a transformación en zona de coexistencia con prioridade peonil, igual que se vai facer na praza de Mollabao, na intersección entre as rúas Ruibal, Raxado, Fontesanta e Rosalía de Castro. En paralelo a eses traballos que se van facer na meirande parte de Rosalía de Castro, estudar tamén como queremos reformar ou mellorar o vial sen saída, que forma parte de Rosalía de Castro, onde están os números 45, 47 e 49, redefinir os usos previstos baixo o viaducto da AP9, de tal forma que, en vez do que ten previsto o Goberno Municipal, facer xusto o contrario, que é que entre Rosalía de Castro e a Estrada de Marín, a Avenida de Marín, poder concentrar aí as zonas de deporte, de servicios, canchas e demais que os veciños e veciñas nos reclaman desde hai moito tempo, a parte das zonas de lecer e de esparcemento, por tanto, mellorar a fachada marítima de Mollabao nese punto e deixar o aparcamento de vehículos no segundo treito entre Rosalía de Castro e a Fontesanta, que parece o máis cabal. Tamén nesa zona, nese entorno, garantir un mantemento integral do parque infantil e estudar a súa ampliación, posto que o número de veciños e veciñas tense incrementado e as demandas cada vez son maiores. Tamén, mentres non se reformule esa reordenación de espacios baixo a ponte da AP9, ter un mantemento regular da pista de skate, teóricamente provisional, convertida en definitiva, que está ali feita, comprar o antigo transformador de Fenosa para convertilo no centro social de Mollabao, que é unha proposta que o Partido Socialista leva 3 mandatos polo menos xa defendendo neste pleno, que se retiren todos os vehículos abandonados que hai nesta zona. É un problema que hai en xeral na cidade, pero é que ademais en Mollabao está multiplicado por 2, porque non só hai vehículos abandonados como no resto da cidade, sino que ainda encima a parcela dos circos e a zona de baixo da AP9 estánse a utilizar para reubicar vehículos abandonados que se retiran de outros puntos da cidade.
concretamente o Seat Ibiza, que estivo durante moito tempo no campo da Torre, retirouse para a procesión do viático, quero recordar, e apareceu baixo a ponte da AP9 misteriosamente. Ou outro coche que se retirou no seu día para tirar os fogos artificiais nas Corbaceas apareceu tamén en Mollabao reubicado. Por tanto, solucionar este problema, tanto de reubicación como de retirada efectiva dos vehículos abandonados e que, por tanto, se adxudique dunha vez por todas ese novo servicio municipal de retirada de vehículos abandonados que leva 3 anos pendente de adxudicar. Consensuar todos os proxectos que o Concello vai a facer en Mollabao, que se consensúen, que se falen, que se expoñan previamente coa Asociación Veciñal de Mollabao para que non pasen cousas como estes usos debaixo da ponte da P9 que non son os que queren os veciños, ou que recentemente se presente o proxecto de renaturalización da parcela dos circos, que nos entendemos, e, bueno, nos entendemos, traballamos moito, ademais, para poder renaturalizar esa parcela, pero que se faga, como se está a facer, a espaldas dos veciños, en presentarles inicialmente o proxecto nin recoller as súas demandas. Non está posto na moción, pero tamén habería que poñer que, cando rematen as obras do novo vial, se construa un carril bici para unir a Estrada Bella de Marín coa autovía de Marín, coa avenida de Marín, e unir ambos carrís bici tamén nese treito da parcela dos circos. A Xunta de Galicia é fácil, pedímoslle que o parque infantil que tiña previsto de 70.000 euros diante da gasolinera, que non se vai poder facer porque invadía terreos de costas e, por tanto, incumplía a lei de costas, en vez de deixar os cartos na carteira, que parece que é o que pretenden facer, se reubique noutro punto desta zona. Que se limpe e que se manteña regularmente as beirarrúas da Estrada Bella de Marín e que se contacte coa empresa responsable do transporte de viaxeiros entre Marín e Pontevedra para que se respeten todas as paradas de bus, porque desde que empezou a obra moitas das paradas non se están respetando. E, por último, o Goberno de España, porque nós sí que lle pedimos todo a todos, non como vostedes, señores do Partido Popular, que cando hai que pedir á Xunta tienen miedito, nós tamén lle pedimos ao Goberno de España o que é xusto en Mollabao. E neste caso, o que lle vamos pedir é que se inclúa o viaduto da AP9 no plan de acción contra o ruído da rede de estradas do Estado para evitar as molestias constantes que padecen os veciños e veciñas que viven perto deste viaduto. En todo caso, sustituir as xuntas de dilatación que están claramente deterioradas e estudar medidas para mitigar o ruído, como poden ser as pantallas acústicas translúcidas, non opacas, ou outro tipo de medidas que se poden implantar na zona. Que se desenvolva o convenio entre o Ministerio de Defensa e o Concello de Pontevedra para a construción da nova praza pública e do novo edificio de vivenda pública proxectado onde estaban os chalés, afortunadamente xa derribados nese espacio que agora está avalado, que, por certo, quero felicitar tamén aquí, non é estritamente de Mollabao, pero felicitar os veciños e veciñas dos pabellóns militares e trasladarlles todo o noso apoio nesas reivindicacións que a través da asociación que constituíron están a facer ou van a empezar a facer para que se naxenen definitivamente eses pisos e poden ser adquiridos polos seus inquilinos. E, por último, pedirlle tamén que ao Goberno de España que se finalmente se construa a nova comisaría da Policía Nacional onde está hoxe a Casa do Mar, se adquira a vivenda e a parcelas que hai situadas diante dese edificio para poder ampliar esa zona, para seguir rehabilitando a fachada marítima de Mollabao e de Pontevedra e, en definitiva, ter un barrio máis amable, máis humanizado e con estándares de calidade similares aos do resto da cidade. A moción entendo que non debería ter ningún tipo de pliegue, xurde dos veciños e veciñas, xurde das súas demandas, xurde do que nos trasladan como representantes seus neste pleno e, por tanto, aínda que sexa traída polo Partido Socialista, espero que sexa aprobada por unanimidade e que os tres grupos podamos traballar para mellorar todas estas demandas e para facer realidade todos estes ollos dos veciños e veciñas de Mollabao. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes, señor Calvo, nocturno. Señor Moreda, ten a palabra. Ben, bo día de novo. Pois nada, nós imos votar a favor da moción. Este goberno xa se reuniu coa nova asociación de veciños en varias ocasións. Anteriormente á súa creación tamén tivéramos contacto con un grupo de veciños preocupados polo barrio, os cales nos transmitían as súas aportacións e eles estaban informados dos pasos que o Concello estaba dando en Mollabao, como era a redacción do proxecto de reforma da rúa Rosalía de Castro e a construción do chamado bypass entre a avenida de Marín e a rúa Rosalía de Castro. Esa gran obra que comezará en breve e que vai transformar o barrio dotando dos estándares de calidade que merecen. Se cadra 7 anos tarde, pero porque Costas fixo que se retrasase. Pero isto non vai quedar aquí,
Este é o primeiro paso, e como xa lle transmitimos á Asociación de Veciños, estamos negociando a compra do antigo transformador, un elemento único da arquitectura industrial. Tamén se iniciaron os contactos para a compra da finca de Malvar, e se redactou o proxecto para a renaturalización da chamada parcela dos circos, no cal se seguiron os criterios de deseño marcados por Costas do Estado. Tamén se tratou na presentación do proxecto da Rúa Rosalía de Castro os sentidos de circulación da Rúa Simón Bolívar, cuestión que xa está traballando os servizos técnicos do Concello, e da posible transformación da Rúa do Raxado en plataforma única. Como moitas destas solicitudes para o Concello xa están faladas, en marcha, están faladas coa asociación en marcha, e as das outras administracións son razonables, pois imos votar a favor da moción. Moitas gracias. Grazas, señor Moreda. Señor Juncal, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Saudar tamén aos veciños e veciñas do barrio de Mollabao, os meus veciños e a nova asociación. Agradecerlle tamén o traballo que están a realizar a prol do barrio. Dende o Partido Popular de Pontevedra, en primeiro lugar, como xa lle trasladei ao voceiro do Partido Socialista, o que queremos é presentar dúas emendas in voce á proposición presentada. A primeira, unha emenda de adición na que se diga instar ao Goberno de España, a través do Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible, a estudar, proxectar e executar unha solución segura e axeitada para canalizar o tráfico pesado con orixe ou destino nas instalacións industriais e portuarias da contorna a través da PO12, sendo unha rede viaria estatal de alta capacidade. E a segunda, unha de modificación do punto 2A, donde di construir na parcela situada fronte ao número 101 de Rosalía de Castro o parque infantil e a área de exercicio biosaudable prevista inicialmente con un orzamento de 70.000 euros, no punto kilométrico 1 máis 0,50 da mesma rúa, no marco dos traballos de urbanización da estrada PO 546, que o Goberno galego desbotou por diversas dificultades administrativas, e nos propoñemos que se modifique polo seguinte texto. No marco dos traballos de humanización da estrada PO 546, o Goberno galego tivo que renunciar á instalación dun parque infantil debido á negativa de Costas do Estado, polo que se propón que por parte do responsable do referido contrato se valore a posibilidade de buscar unha ubicación alternativa á prevista inicialmente. Enmendas que nacen, igual que a proposta do Partido Socialista, en parte das peticións dos veciños e das veciñas, e tamén para completar e con ánimo de completar e mellorar a proposta plantexada. Unha proposta coa que compartimos o fondo, as formas e tamén a análise da necesidade urxente de intervir no barrio de Mollabao, un barrio que, na opinión do Partido Popular, leva demasiados anos sendo esquecido e maltratado polo goberno local. Un barrio que exemplifica como ningún o que sempre decimos no Partido Popular, é a triste realidade dun modelo de cidade que é desigual, que é injusto e que é asimétrico, onde lamentablemente non se tratan por igual a todos os pontevedreses e as pontevedresas. Chama a atención, e nos chama a atención, ás veces que se interviu en puntos do centro da cidade e o pouco ou nada que se interviu en outros barrios, por exemplo, como que estamos a falar de Mollabao. É sen dúbida o que deixa claro que existen para o BNG e para o alcalde Lores cidadáns de primeira e de segunda categoría en función de onde vivan. Unha moción que, ademais, creemos que responde tamén ao que levamos defendido no Partido Popular e o que leva defendido Rafa Domínguez nos últimos anos, que non é outra cousa que facer máis amplo e máis extenso iso que vostedes, señores do BNG, chaman modelo de cidade e que torticeiramente esgrimen que queremos destruir. E non, no Partido Popular de Pontevedra nós non queremos destruir absolutamente nada, senón todo o contrario. O que queremos é facer o que vostedes, por cansancio, por falta de ganas, por inacción, xa non fan, que é extender ese modelo de cidade aos barrios e ás parroquias da nosa cidade. Porque para nós non hai cidadáns de primeira e de segunda, e, por suposto, con nós non haberá barrios abandonados que leven casi 20 anos sen intervencións reseñables. E, por último, me gustaría, ahora que todos os grupos políticos estamos de acordo en votar a favor esta moción, que non lle pase o que lle pasa a moitas mocións que se aproban aquí por unanimidade, que queden no caixón e non se faga absolutamente nada. Creo que os veciños de Mollabao o merecen, creo que son demasiados anos de maltrato e de esquecemento por parte do goberno local e creo que hoxe podemos cambiálo. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Juncal. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Juncal, agardemos que non pase non o que pasa moitas veces,
o que pasa sempre, que o señor Domínguez vota aquí unha cousa e cando ten que votar en frente na Diputación vota a contraria, ou cando os seus compañeiros no Parlamento de Galicia teñen que votar unha cousa, votan a contraria. No último mes votaron aquí a favor de que a Xunta de Galicia poña cartos para o terreo de xogo de Pasarón e no Parlamento de Galicia votan en contra. Votaron a favor de que se cree un módulo cuberto para atletismo en Pontevedra e no Parlamento de Galicia votaron en contra. Votaron a favor de que os pais e nais do Colexio Álvarez Limeses podan dispoñer dunha vivenda para ampliar, da vivenda abandonada para ampliar os servizos do colexio e cando chega o tema ao Parlamento de Galicia votan en contra. Hai dúas posicións, dúas posibilidades. Ou nos toman o pelo aquí cando votan a favor para lavar a cara, ou Rafa Domínguez non pinta nada no Partido Popular nin da provincia de Pontevedra nin de Galicia e, por tanto, non consigue que o PP en Galicia faga o que o PP di defender en Pontevedra. E esta moción leva cuestións moi importantes que se lle piden á Xunta de Galicia. Non esquezan iso, pídense á Xunta de Galicia. Por tanto, ademais de falar e de votar a favor, espero que o cumplan. E está ben tamén todo o discurso propagandística do que moito que Rafa Domínguez leva pensando en Mollabao e traballando por Mollabao, pero gustaríame saber cantas medidas para Mollabao pactaron nestes 3 anos que van xa de mandato municipal, porque eu, simplemente, así de memoria, recordo no orzamento do ano 2025 estaban incluídos 50.000 euros para reformar a parcela dos circos e 48.000 euros para iniciar os traballos de remodelación da parte baixa do viaduto da AP9. Votaron en contra. No orzamento do ano 2024 no do 25 tamén estaban previstos 145.000 euros para rehabilitar a parte que está xusto detrás da marquesiña de autobús de Rosalía de Castro. Vostedes votaron en contra. No orzamento deste ano 2026 había 70.000 euros. Hai 70.000 euros gracias a que o Partido Socialista os introduciu nas negociacións co Goberno Municipal para instalar a malla de protección que permita, a súa vez, rehabilitar os terreos baixo o viaduto da AP9 e vostedes votaron en contra. Entón, quero dicir, cando nos negociamos orzamentos, cando chegamos a acordos co BNG, cando permitimos que este Concello sexa gobernable, facémolos para introducir no orzamento este tipo de propostas que os veciños e veciñas nos achegan. Escoitamos, presentamos propostas, negociamos co Goberno, introdúcense no orzamento, apróbanse e finalmente acabanse executando. Votar no pleno é fácil. Vostedes cantas propostas fixeron? Ninguna. Que votaron a todo o que se planteou neste pleno? En contra. A moción é fácil votarlle a favor. E, por último, con respecto ás enmendas que vostede presenta. Como lle dicía, nós non temos ningún problema en pedirlle ao Goberno de España o que entendemos que é xusto para Mollabao, Goberno Partido Socialista ou Goberno quen goberne en España. E, por tanto, ímoslle aceptar esta enmenda, que tamén nos trasladaron os veciños e veciñas, para solicitarlle ao Goberno de España, ao Ministerio de Transportes concretamente, que se estude esa solución segura e axeitada para canalizar o tráfico pesado con orixe ou destino nas instalacións industriais, portuarias e demais do contorno da PO12. Isto hai que velo máis amplamente, porque hai que velo noutra necesidade que hai na zona, que é o recrecemento da autovía para evitar as inundacións, o desprazamento, como nós defendemos, da autovía cara aos terreos de Ence para completar o paseo marítimo a Marín sen seguir ocupando lámina de auga, e, por tanto, dentro de todo iso, habería que estudar estes accesos ás zonas industriais. No sentido de que, claro, por falar claramente, se os camións teñen que entrar en Ence desde a autovía, claro, non son podemos facer un cruce a 90 grados no medio dunha autovía, hai que facer un carril de deceleración e un carril de incorporación, e iso significará, evidentemente, ocupar o terreo que faga falta. Eu voulle aceptar, pero voulle propoñer unha cuestión, se acepto, se me acepta esta cuestión. Vostede acaba, en todo o que se refire ao Goberno de España, non ten problema ningún, pero hai que engadir unha frase, porque claro, o problema para pedirlle ao Goberno de España que faga isto xurde de que os camións agora pasan pola Estrada Vella de Marín, que é de titularidade da Xunta de Galicia. É dicir, o problema que existe real, do que se queixan os veciños e veciñas, é que temos tráfico pesado de camións pasando pola Estrada Vella de Marín, por unha zona densamente poboada, coas vivendas moi perto da rúa, e, por tanto, o que queren os veciños e veciñas é sacar o tráfico pesado da Estrada Vella de Marín, cousa que nos entendemos que debe ser así. Entón, ademais de pedirlle ao Goberno de España
que faga esa obra de incorporación a zonas industriais, hai que pedirlle á Xunta de Galicia que, unha vez se faga esa obra, restrinxa o tráfico pesado pola estrada Bella de Marín, porque senón podería o Goberno de España facer o acceso desde a autovía de Marín, que se a Xunta non proíbe pasar aos camións pola estrada Bella de Marín, os camións poden seguir pasando igual, e máis, igual lle máis fácil ir por aí que pola autovía, ou lle máis corto ir por aí que pola autovía en determinadas circunstancias. Entón, hai que pedirlle á Xunta de Galicia, insisto, que é a parte que se lle esqueza a vostede, pedirlle que restrinxa, remato agora, non se preocupe, que restrinxa o tráfico de vehículos pesados por esa estrada Bella de Marín e ao Goberno de España que faga esa incorporación, evitando que o tráfico pesado continue utilizando a PO 546 para esos usos. Entendo que o de ENCE é complicado para vostedes pedirlle á Xunta que lle proíba a ENCE que os seus camións pasen por ali, pero é do que se trata en definitiva. E por último, con respecto a outra cuestión que me plantexaba, que era os traballos de humanización do parque infantil, en relación cos traballos de humanización da PO 546, nós o que lle propoñemos é máis ou menos o que propón vostede, pero en vez de novamente derivarlle toda a culpa ao Goberno de España, porque o que fai o Goberno de España é facer cumprir a Lei de Costas. A Xunta de Galicia preveía utilizar terreo de costas, que non é seu, para facer iso, creando unha instalación que non permita a Lei de Costas. Entón, en vez diso, e de estudiar que se haga, de pedirlle á Xunta de Galicia que se faga eso, se non quere poñer a zona concreta, noutra zona próxima que se faga ese parque infantil valorado en 70.000 euros. Nada máis e moitas gracias. Ben, señor Guille, non escoitou ben, dixen que fai 8 anos que xa iniciamos isto. É dicir, non é que esteñan olvidados os veciños de Mollabao. O que pasa é que a tramitación con Costas foi complicada e non se puido chegar antes. E despois outra cuestión, tamén se fixeron outras obras. O paseo da Avenida de Marín, que mellorou a fachada marítima, eso non é Mollabao, eso é Mollabao. E que casualidade, vostedes votaron en contra. Non teño máis que decir. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreda. Señor Juncal Peñas, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Por parte, señor Moreda, 8 anos levan vostedes para gobernar 30 esta cidade. Eu podo entender que esta obra do novo vial se poida retrasar por motivos administrativos, pero as intervencións do barrio de Mollabao contanse cos dedos dunha man nestes últimos 30 anos, e senón de todos os xeitos non me mira a mí cando me explica. Mire os veciños e as veciñas de Mollabao e explíquello a eles, que están reclamando dende fai moitísimo tempo estas intervencións. E, señor Puentes, eu non lle vou entrar o trapo nestas cousas. Vostede é moi hábil debatindo, pero non lle vou entrar de trapo isto das competencias, que se a Diputación, senón o que teñe que facer é, vostedes non poden, que non teñen representantes na Diputación provincial, pero poden falar cos compañeiros de Vigo e que llas leven ao pleno da Diputación provincial. Eu veño aquí a falar de Pontevedra, dos cidadáns de Pontevedra e de Mollabao. En relación ás enmendas que presentamos, eu lle vou aceptar o que vostede propón, pero teño que dicir unha cousa. O dixen o pleno anterior, creo que na política é moi importante a xestión de expectativas. Nós, cando os veciños e veciñas nos presentaron estas enmendas que podíamos presentarnos para mellorar a súa moción, en concreto a da restricción efectiva do tráfico na carretera Bella de Marín, pois eu me puxen en contacto cos técnicos da Xunta de Galicia e me reunín cos técnicos da Xunta de Galicia. É ben complicado técnicamente esta restricción efectiva sempre que non haxa unha alternativa para poder entrar os camións nas zonas industriais e portuarias, porque cando se inunda a autovía de Marín haría inviable a entrada de camións en Ence, por exemplo, que é importante porque aí traballan centos e centos de persoas. E, polo tanto, nós imos, xa sei que non lle gusta, señor Ubiña, pero si, hai xente que vive de Ence, hai xente que vive en Pontevedra e vive de Ence, ainda que vostedes xa sei que non lles gusta en absoluta. E, polo tanto, de todos os xeitos,
aínda tendo dúbidas da posibilidade desa restricción efectiva de tráfico, nós íamos aceptarlle porque o Partido Popular non vai poñer pegas nin palos na roda para que esta moción se aprobe, porque creemos que o importante é que estamos de acordo no fondo da cuestión. Pola nosa parte, máis nada, moitas gracias. Grazas, señor Juncal. Sometemos o... Se admiten todas as emendas. Ou sexa, para que me quede claro. Todas. Sí, non, porque As foron... Limboche e Madasur. Non, pero, bueno, claro, que isto... Pregolle que as vindeiras ocasións non me fagan facer aquí... Que las lea el representante del PSOE. Sí, pero que a certificación, a emenda que se presenta en boche, xa ven así a flora na propia sesión plenaria, a súa vez rectifícase por la en boche para outra e despois haberá que recoller exactamente que é o que din. Bueno, pois collemos da acta e reproduciremos lo mellor que podamos. Todo lo que dice el señor Fuentes. Sí, bueno, despois non. O sea, a única duda que hai, señor secretario, é que o señor Puentes clarifique que é o que lle modifica a proposta do PSOE. Pois, díganos Non, xa leu. Si, non, pois, ademais, queda un punto de intervención que é o de peche da moción, que somos nosos que propuxemos a moción, entón xa o claro neste punto. Bueno, pois estupendo. Vale, veña, sí que me olvidaba deso, sí. Ben. Ten razón. Vamos a dar a palabra ao señor... Paso a redacción ao secretario, se quere, pero se non leo aquí para que quede constancia. Sería, na parte de instar ao Goberno de España, instar ao Goberno de España a través do Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a estudar, proxectar e executar unha solución segura e xeitada para canalizar o tráfico pesado con orixe ou destino nas extraccións industriais e portuarias da contorna a través... Pero que si non... Paso ya por escrito ao secretario, non pasa nada, que se non consumo o tempo en ler a moción, en ler a emenda e non empechar o debate. Podo pasala por escrito? Bueno, o que se vai votar é o que se vota aquí. Está acordado co representante do Partido Popular, non hai ningún problema. Ten a palabra o señor... Vale, coincido co señor Juncal, por eso yo decía antes, un non pode restringir primeiro o paso de vehículos pola estrada Vella de Marín, porque senón directamente os camións non poderían entrar en Ence sen antes executar a obra de acceso novo desde a autovía de Marín. Pero o que lle decía é que se executa esa obra de acceso desde a autovía de Marín, que a Xunta restrinxa o tráfico de camións na estrada Vella de Marín, que é o que queren os veciños e veciñas, porque se se fai a obra pero non se restrinxen os camións polo outro lado, poden seguir pasando exactamente igual e segue o problema en riba da mesa. Era o único que lle pretendía explicar. E nada, simplemente agradecer o voto favorable de todos os grupos políticos e que esperemos que, ademais, insisto, dese voto favorable podamos traballar para convertilo en realidade. E convertir en realidade estas cousas, señor Juncal, señores Domínguez e señores do Partido Popular, pasa por tamén votar a favor modificacións de crédito, orzamentos, en definitiva, por votar a favor dos cartos que fan falta para poder executar estas obras, que é a parte que se lles esqueza a vostede sempre cando dos desexos teñen que pasar aos feitos e ás realidades. En todo caso, grazas polo voto favorable, a mellor mensaxe que podemos dar aos veciños e veciñas é esta unanimidade e traballemos todos e todas xuntas para poder facer realidade todas estas peticións. Nada máis e moitas gracias. Entón, quedou aclarado, señor secretario? Sí, máis ou menos, despois faremos... Despois analizaremos o que dixo un, o que dixo outro, incorporámoslo... Perfecto. Entón, votamos a favor de a proposta do Partido Socialista con todas as enmendas aceitadas en comisión e aceitadas no pleno de hoxe. E as súas rectificadas. E as rectificadas tamén. Entón, votos en contra, ningún, abstencións, ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade. Punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a mellora e posta en valor das praias da cidade de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. O asunto determinouse favorablemente na sesión da Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente do 14 deste mes, os votos a favor do Partido Popular e do PSDG PSOE e as abstencións do BNG.
Moitas grazas, señor secretario. Esta moción que non presenta. Señora Martínez Lorenzo, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde, y buenos días a todos. Las playas del concello de Pontevedra constituyen un importante patrimonio natural, ambiental y turístico. Espacios como la playa da Posta en Praceres y las playas fluviales de Monteporreiro y de Puente Sampaio representan además lugares de encuentro y esparcimiento para vecinos y visitantes, sobre todo en época estival, contribuyendo a la promoción de un estilo de vida saludable y al atractivo del municipio. Sin embargo, cada verano se repiten numerosas deficiencias que perjudican tanto la experiencia de los usuarios como la imagen que se proyecta de nuestro municipio. Entre ellas destaca la falta de limpieza y mantenimiento continuado tanto de los arenales como de los accesos, la presencia de residuos, el deterioro del mobiliario urbano, la insuficiente señalización e información disponible, la necesidad de reforzar los servicios de socorrismo y primeros auxilios, así como la escasa promoción de estos espacios como recurso ambiental, deportivo y turístico. Especial preocupación genera la playa da Posta en Placeres, el único arenal marítimo de Pontevedra y que actualmente está en un estado total de abandono, siendo la única que además carece de socorristas en verano. Asimismo, es necesario continuar trabajando para conseguir que las playas del municipio alcancen los máximos estándares de calidad, accesibilidad, seguridad y sostenibilidad, desarrollando actuaciones que permitan su puesta en valor y su adecuada conservación. El concello debe apostar decididamente por estos espacios naturales mediante una planificación anual que permita anticiparse a la temporada estival y ofrecer unas playas en perfecto estado para el inicio del verano. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta al Pleno del Concello de Pontevedra la siguiente propuesta. Primero, instar al Concello de Pontevedra a elaborar y ejecutar un plan integral de mejora y mantenimiento de las playas Monteporreiro, Ponte Sampaio y Os Praceres, con actuaciones de mantenimiento preventivo y conservación durante todo el año, con un refuerzo específico previo al inicio de la temporada de verano. Segundo, instar al Concello de Pontevedra a incrementar la frecuencia de limpieza de los arenales, accesos, áreas de estancia y mobiliario urbano como papeleras, garantizando unas adecuadas condiciones de higiene y salubridad. También instar al Concello de Pontevedra a revisar, reponer, renovar y reparar el mobiliario urbano, bancos, papeleras, duchas, barandillas y cualquier otro elemento que esté deteriorado, en el ámbito de los 3 arenales. Instar también al Concello de Pontevedra a reforzar el servicio de salvamento y socorrismo, asegurando una adecuada cobertura durante toda la temporada de baño, desde junio a septiembre, o al menos durante el periodo no lectivo, así como la correcta dotación de material de primeros auxilios y equipos de emergencia. El servicio se deberá prestar en las 3 playas, incluida la única marítima de Pontevedra, situada en Los Placeres. Instar al Concello de Pontevedra a mejorar la cartelería informativa mediante paneles actualizados que incluyan normas de uso, accesibilidad, servicios disponibles, información ambiental y teléfonos de emergencias. Instar al Concello de Pontevedra a realizar un control y seguimiento de la calidad del agua en coordinación con las administraciones competentes, informando de forma transparente y accesible a la ciudadanía sobre los resultados de los análisis y adoptando con la máxima rapidez las medidas necesarias cuando se detecten incidencias. Instar también al Concello de Pontevedra a desarrollar actuaciones de puesta en valor de las playas del municipio mediante campañas de promoción, actividades de educación ambiental, mejora paisajística, recuperación de espacios degradados y actividades dirigidas a potenciar su atractivo como recurso turístico y de ocio sostenible. Instar al Concello de Pontevedra a mejorar la accesibilidad universal a las playas, eliminando barreras arquitectónicas y dotándolas de los recursos necesarios para facilitar el acceso a las personas con movilidad reducida. Instar al Concello de Pontevedra a estudiar la implantación de sistemas de certificación de calidad ambiental y turística, así como optar a distintivos que reconozcan la excelencia en la gestión de estos espacios naturales. Y, por último, instar al Concello de Pontevedra a presentar anualmente en la comisión informativa correspondiente un informe sobre el estado y conservación de las playas del municipio, las actuaciones realizadas y las inversiones previstas para la siguiente temporada estival. Nada más. Muchas gracias. Ten a palabra o señor Puente Rivera. Moitas gracias, señor alcalde. A verdade que porque
tampouco sei moito que debater sobre se poñer papeleiras ou non nas praias e no resto de cuestións que se planteaban, que son obvias e son de sentido común. E para compensar o tempo que me pasei na anterior intervención, simplemente vou dicir que este grupo municipal vai votar a favor da moción. Nada máis e moitas gracias. Señor Moreda, ten a palabra. Sí, bueno, antes que nada, decir que este goberno sí que fai polas praias. De feito, salvou a de Praceres de non estar debaixo dos recheos do Porto de Marín, construíu a de Lérez e derrubou o campo de fútbol de Ponte Sampaio para, nun proxecto que se está redactando por Costas, ampliar a praia. Dito isto, moito do que se solicita pois xa está feito. Fíxose a remoción das areas para descompactalas, tapar cárcavas ou buratos que se forman no inverno, tamén se limpou o lixo acumulado e se regularizou a superficie. No caso de Praceres tamén se aportou area para repoñer a que leva a corrente cada ano. Colocouse balizamentos para sinalar a zona de baño, no caso de Lérez cordadas con bollaríns e en Ponte Sampaio só boias. Tamén se colocaron baños portátiles en Ponte Sampaio, fixáronse arranxos varios nas instalacións de Lérez, contratouse a retirada das algas de Praceres, contratouse a limpeza dos baños tanto en Ponte Sampaio como en Lérez, limpan o baño e repoñen os suministros 2 veces ao día. Tamén, ademais dos baños, estas empresas tamén limpan os areais e vacían as papeleiras, contratouse o servicio de socorrista e alugouse unha caseta para os socorristas en Ponte Sampaio. Como ven, sí que apostamos decididamente polas praias de Pontevedra, imos votar a favor da moción, xa que as propostas que traen, aínda que contén moitas das accións que xa estamos desenvolvendo, consideramos que achega aportacións. Pero tamén entenderán que a 20 de xullo vamos ter que esperar o ano que ven para poñelas en práctica. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Moreira. Señor Moreda, sí. Señora Martínez, ten a palabra. Bueno, en primer lugar, agradecer el voto favorable de los dos partidos políticos. Solo recordar que en el año 2024 el Gobierno local actuó con una rapidez ejemplar para retirar los pélex de la playa de Aposta, en Placeres. Sin embargo, solo 2 años más tarde, esta misma playa presenta un estado de suciedad y abandono impropio de un espacio público. Y la pregunta es si ya no es una prioridad la limpieza de las playas. Comenta el señor Moreda que tiene, desde luego, si está contratado el servicio de limpieza de las playas, no lo están haciendo nada bien, porque en pleno mes de julio visité varias veces las distintas playas y están llenas de basura, bolsas de plástico, latas, botellas. Las papeleras que comentábamos, las papeleras tanto de Ponte Sampaio como de la playa de Placeres están en el suelo, no existen. Existen los 2 soportes metálicos oxidados sin papelera, con lo cual no están. Y luego las vallas que rodean la playa de Placeres hay sitios en las que ni existen y en otras están rotas, oxidadas, con el peligro que ello supone. Porque la gran mayoría de los usuarios de nuestras playas urbanas son familias con niños pequeños. Gente que no tiene capacidad para desplazarse, que no dispone de vehículo propio para ir a otros arenales más grandes, y los vecinos de las proximidades y gente mayor. Y estas playas no se encuentran en el estado de limpieza y accesibilidad y seguridad que merecen. Los carteles están puestos desde año, desde luego a principios de julio, tanto el de Monteporreiro como el de la playa de Placeres también están en el suelo y llenos de pintadas. Servicios públicos, efectivamente, hay tanto en Monteporreiro como en Puente Sampaio, no en la playa de Placeres, donde tampoco hay socorrista. Y bueno, nada, sí que es cierto que la arena se removió en la primera semana de julio y está en bastante buen estado, pero lo que es la limpieza de las 3, especialmente la de Placeres, desde luego deja mucho que desear. Nada más, simplemente que merecemos unas playas limpias, accesibles y seguras, que solo tenemos 3, que son más bien pequeñitas y que deberían de estar en perfecto estado, sobre todo en la temporada de julio y agosto. Y nada más que decir. Moitas grazas, señora Martínez. Se non hai máis intervencións, sometes o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 7.
a exención do IBI ás comunidades de montes veciñais en Mancomún. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ditaminouse favorablemente na sesión da Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas do 15 deste mes cos votos a favor do grupo do PSDG-PSOE e as abstencións dos restantes grupos. Moitas gracias, señor secretario. Señor Rei Pazos, ten a palabra. Bos días, señor alcalde, compañeiros. As comunidades de montes de Pontevedra suman preto de 4.000 hectáreas de terreo forestal distribuídas entre as 15 parroquias do noso concello e contan con máis de 7.000 comuneiros e comuneiras. 4.000 hectáreas que representan o verdadeiro pulmón verde do noso concello, representan o verdadeiro anel verde da cidade, representan a maior superficie de lecer dos nosos veciños e veciñas. Neles todos os días hai veciños que realizan actividades ao aire libre, facendo senderismo, andando en bicicleta, xente correndo, xente gozando da paisaxe, dos seus parques, dos seus ríos, dos seus encoros, dos seus camiños. Tamén moitísima xente disfrutando de actividades nos seus locais sociais, nas instalacións deportivas e de recreo, pero tamén moitísima xente usando instalacións que en principio non se corresponden cos usos do monte, destacando principalmente o Hospital de Montecelo, as instalacións de Príncipe Felipe, a base do Exército da Rilat e incluso algunhas actividades empresariais. As comunidades de montes atópanse exentas do pago de imposto de bens inmobles da natureza urbana, do IBI. Este dereito ven recollido no Real Decreto Legislativo 2 de 2004, 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, concretamente no seu título segundo, no artigo 6.1b, no apartado de exencións de IBI, di que estarán exentas do IBI os bens comunais e montes veciñais en Mancomún. En este mesmo sentido, o artigo 2 da Lei Estatal 55 de 1980 do 11 de novembro dispón que non estarán suxeitos a contribución algunha de base territorial. As comunidades de montes de Pontevedra levan anos reclamando ao Concello de Pontevedra a exención do IBI, cousa que o Goberno do Bloque Nacionalista leva outros tantos incumplindo a súa palabra de solucionar o asunto e mesmo nos últimos tempos se negan a reunirse con mancomunidades de montes para tratar o tema. Mancomunidade na que se atopan 15 comunidades de montes que representan a todas as parroquias do noso Concello. Recentemente, membros da Dirección da Organización Galega de Montes e Mancomún volveron a denunciar públicamente que, malia estar as comunidades exentas por lei do pago de IBI, hai concellos que seguen a xirar os recibos de dito imposto e o Concello de Pontevedra é un deles. Se pasa a cobranza do IBI ás comunidades obrigándoas a reclamar o recoñecemento da exención e devolución dos importes cobrados indebidamente. Obrigan as comunidades a gastar os cartos dos seus comuneiros en recursos contenciosos administrativos para que se reconozca o beneficio fiscal da exención. Normalmente, a razón de que os concellos pretendan cobrar o IBI ás comunidades estriba en que se interpreta que a exención do imposto ten que ver con chan comunal, pero non con construcións comerciais, industriais ou outros usos que se irixan nel, nomeadamente respecto daquelas que son arrendadas a terceiros e que as entidades locais consideran desvinculadas dos usos propios do monte ou característicos do seu uso forestal. Pois ben, a exención é de carácter subxectivo e non mixto e abarca todo o chan e construcións situadas dentro do perímetro clasificado como monte veciñal e mancomún, con independencia da súa orixe, das súas posibilidades productivas, do seu aproveitamento actual e da súa vocación agraria. Esta foi a interpretación que adoptou o Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 de Pontevedra, atendendo o artigo 1 da Lei Galega 13 do 89 de Montes Veciñais e Mancomún, que xunto coa estimación do recurso resolveu con carácter definitivo as dúbidas sobre a interpretación e aplicación do ditado artigo 62.1b. Mediante esta sentenza, anúlase as resolucións de liquidación do IBI e condena a administración demandada, neste caso era a oral, a devolución do abono polas comunidades de montes en execución das liquidacións impugnadas e os seus correspondentes intereses de demora dende o seu ingreso. A oral recurriu a sentenza do xulgado e en data 31 de xaneiro do 2024 ditou unha providencia polo que se acorda a admisión a trámite do recurso contra a providencia ditada polo tribunal e non cabe recurso ningún, polo que as comunidades de montes poderán proceder á reclamación e devolución das cantidades abonadas no concepto do IBI.
Con este fundamento, as comunidades de montes, as mancomunidades e as organizacións en que elas se integran demandan ás administracións locais que procedan a excluílas de xeito total, xeral e definitivo dos seus patróns de contribuíntes suxeitos ao pago deste tributo, para evitar as molestias e pleitos posteriores para exixir o recoñecemento da exención e devolución dos importes. En base a todo isto, este Grupo Municipal do Partido Socialista de Pontevedra solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo, que son basicamente 2 puntos, que é instar ao Concello de Pontevedra a recoñecer expresamente o dereito á exención do IBI das comunidades de montes e, en consecuencia, a excluílas de xeito definitivo do patrón municipal de contribuíntes obrigados a este pago deste imposto e iniciar os trámites para a devolución dos recibos cobrados en anos anteriores nos termos legalmente previstos. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, señor Rei Pazos. Señor González Carballo, ten a palabra. Por que non me quero deixar falar? Bueno, decía bos días, teño que recoñecer que cando lín a moción do Partido Socialista, pois sonábame ben, non? E esta foi pouco antes da comisión, pero, sorpresa, a moción presentada polo Partido Socialista é copia literal e fidedigna da presentada na Diputación polo BNG. Por tanto, tiñame que sonar ben. Entonces, si vamos a ver, tal dice, empeza a exposición de motivos do Partido Socialista. Recentemente, membros da dirección da Organización Galega e a o BNG de Diputación, recentemente, membros da dirección da Organización Galega, seguimos e todo o párrafo hasta territorial exactamente igual, clavadiño. E despois dice, normalmente a razón que os concellos pretenden cobrar o IBI, o mesmo. Seguimos hasta o último palabra da exposición de motivos exactamente igual. Por tanto, é unha copia literal ou, eu non quero dicir, digamos que sea plaxio, pero, bueno, non se lle aparta moito, non? Hasta no texto resolutivo o acordo de recoñecer expresamente o dereito á exención do IBI, etc., é o mesmo. Por tanto, señor Rei, varía algo a proposta, non me copia do BNG. E máis, os seus membros do Partido Socialista na Diputación abstivéronse en base a que a lei non está clara. O Partido Popular votou en contra claramente porque a lei non está clara, non? Ben, en todo caso, comprenderá que nosa esta moción, o noso posicionamento político é totalmente a favor, porque é a mesma que presentamos nós. Entón, nós, polo menos, vamos a manter, non sei se o señor Domínguez manterá o voto daqui e o da Diputación, se o vai a variar, porque toca variar, é dicir, tal. Bien, pero o Partido Socialista abstívose, o Partido Popular votou en contra, e nós fomos os que presentamos a moción e votamos a favor. Bien, en todo caso entenderá que a aplicación corresponde aos propios técnicos municipais e este pleno no ano 2005 en concreto no órgano creou o órgano de tesorería e xestión tributaria e se creou no regulamento orgánico de goberno e administración do Concello de Pontevedra. E as funcións que ten, pois son as funcións de xestión financeira, xestión tributaria e recaudación de ingresos e dicta as correspondentes resolucións. Por tanto, non as dicta ningún órgano político, senón que as dicta o propio órgano da tesorería, non? En todo caso, tamén dicirlle, xa entrando máis na moción, que hai sentencias contradictorias e, de feito, a Diputación Provincial de Pontevedra
entablou un recurso de casación no Tribunal Supremo para resolver o asunto, dado que hai sentencias contradictorias. E o Tribunal Supremo non lle admitiu a trámite. Por tanto, estamos na mesma situación que estamos. Sigue sendo, non están unificadas as distintas sentencias, non? E, por outro lado, os casos particulares que poda haber, pois a veces é unha casa de un particular que construiu en terreos da Comunidade de Montes e, dado que construiu en terreos da Comunidade de Montes, non pagaría. Pero o veciño do lado, como construiu no terreno propio, si ten que pagar a súa contribución. Lo cual non me dirá que cando menos non é injusto, non? É dicir, veciño que construye unha casa non paga, veciño que construye outra casa si paga, dependendo onde é máis. Non tivo nin que comprar os terreos, pero bueno. En todo caso, volvolle a insistir que benvidos ao clube e agardo que todos voten positivamente a favor desta moción que presentamos nós na Diputación de Pontevedra. Muchas gracias, señor González Carballo. Señor Domínguez Artime, tenga la palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Es que yo creo que la comunicación entre el PSOE del Concello y de la Diputación, vamos a decirlo así, es deficiente. Y vamos a empezar a hablar, porque ustedes hicieron alusión antes a la tasa de ejecución del señor Domínguez en la Diputación, que es muy baja. Vamos a ver, ustedes saben que la tasa de ejecución es de todo el dinero que se tiene, la parte que se ejecuta. Y hay una parte, efectivamente, muy grande que tenemos en la Diputación de Pontevedra, que corresponde a mi área, que es el dinero que tenemos reservado para Santa Clara y los edificios centrales que todavía no hemos podido ejecutar. Es decir, bueno, que llevas 14 años pendiente pagando unos terrenos. Entonces, ¿cuál es el problema? Que hemos hecho una modificación de crédito de 11 millones de euros para Santa Clara para tener más capital, para tener fuerza para poder hacerlo después. Por lo tanto, tenemos una cantidad de dinero que todavía efectivamente no se ha podido ejecutar. Por cierto, ¿sabe qué votó el Partido Socialista esa modificación de crédito de 11 millones de euros para Santa Clara? En contra. Pero decía que la comunicación es escasa porque ustedes lo que han hecho es copiar una moción del Bloque Nacionalista Galego, lo tengo que decir así, lo ha dicho el señor Raimundo, pero copiaron mal, porque al final resulta que copiaron todo, pero a la hora de la votación no debieron ver que su partido se abstuvo. O sea, el partido del Partido Socialista se abstiene en la Diputación para una moción y la presenta aquí. Deben ustedes de hablar un poquito más, porque cuando hablan de coherencia, tienen muy poca coherencia en estos trámites y en estas cosas. Yo sé que ustedes no los quieren en la Diputación, entonces les cuentan así píldoras. No, tasa de ejecución 22%. No, es que hemos incrementado 11 millones el dinero para que Santa Clara sea un proyecto. No, han presentado una moción aquí, pero por lo menos voten lo mismo que sus compañeros en la Diputación. Y luego quiero decir una cosa, y quiero decir una cosa, y estoy en mi turno de palabra. Y creo que esta moción es excesivamente compleja. Yo entiendo que pueda haber una decisión política para que las comunidades de montes, en determinadas circunstancias, o en casi todas las circunstancias, que un particular tenga una casa en una comunidad de montes y no tenga que pagar el IBI, es una circunstancia que es completamente distinta. Entiendo que pueda haber una intención política y podríamos incluso en un futuro llegar a un acuerdo para que esa intención política sea una realidad. Y yo creo que ahí tiene que hablar la justicia y es un tema que corresponde primero a la justicia y segundo a otro plano que no es el plano del Concello de Pontevedra. Porque ¿qué sucede? Sucede que el BNG está a favor políticamente de eso, pero está emitiendo los recibos y no le queda otra no voy aquí yo a atacarlos porque no le queda otro remedio que emitir esos recibos al IBI, porque son los técnicos los que los tienen que emitir. Es decir, yo estoy convencido, y lo digo aquí, que el señor Lores y el señor Mosquera no emitirían esos recibos, pero los técnicos dicen que sí y no puedes hacer otra cosa. Por lo tanto, es esa la cuestión que se está llevando a cabo. Y es de verdad que es un tema judicializado y en ese contexto nosotros votamos en contra hasta que no se resuelve. Y no es el Partido Popular, creo, de Pontevedra, y no soy yo, creo, sospechoso, de ir en contra de las comunidades de montes. Y me refiero a dos cosas. Primero, la comunidad de Montes de Mourente, a través de, en algún primer momento, bueno, una intensidad importante, participé en las negociaciones entre la Xunta y
la Comunidad de Montes para que Montecelo, en vez de una expropiación, fuese una tasa, y ya participé directamente de lleno en la Diputación para que ese tema tan complejo que era Príncipe Felipe, y que, por cierto, la anterior Diputación no fue capaz de solucionar, pues después de 2 años conseguimos llegar a un acuerdo con las comunidades de montes. Por lo tanto, no tenemos nada, absolutamente nada, en contra de las comunidades de montes, no tenemos absolutamente nada en la labor magnífica que ejercen día tras día, y así lo demuestran por lo menos las que yo veo en la ciudad de Pontevedra y que lo hacen magníficamente bien. Y en cuanto hay que sentarse a negociar, el Partido Popular de Pontevedra ha demostrado que se ha sentado a negociar siempre y de forma coherente y siempre buscando el bien tanto de los vecinos como de las comunidades de montes. Pero en este caso, al estar judicializado, en este caso nos parece incoherente decir que queremos que no se haga y al mismo tiempo emitir los recibos, que es lo que no nos parece que tenga lógica. En un futuro, cuando haya una resolución judicial, podremos llegar a un acuerdo, y en un futuro probablemente podemos estar de acuerdo en que en determinadas circunstancias, no la casa particular que está en terreno comunal, que no pague el IBI, sino que en muchas cosas los edificios que están ahí lo tengan. Por lo tanto, tenemos que votar en contra, pero siempre diciendo que estamos absolutamente a favor de lo que hacen las comunidades de montes, estamos absolutamente a favor de su trabajo, sobre todo las que yo tengo más conocimiento, que son las de Pontevedra, que lo hacen magníficamente bien. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Rey Pazos, tenga palabra. Gracias, señor alcalde. Señor González Carballo, nunca dudei da súa intelixencia, pero a verdade é que si foi afeita a posta esta moción, casi un copia e pega, porque levan anos e anos e anos rexeitando que a menos que sobre todo nos últimos anos, que se xunten coa mancomunidade de montes para falar do asunto, que hasta eso se nega, para falar do asunto coa mancomunidade, e a verdade que me puxeron en bandeixas os compañeiros do bloque na Deputación de Pontevedra. Señor Domínguez, nós temos moita máis relación, moita máis comunicación con nosos compañeiros da Deputación que vostede ten coa Xunta de Galicia. Por favor, fágase ver esa comunicación, porque polo menos os nos abstéñense e demais, pero que o que aquí votan a favor, ala votan en contra. Entón, fale con eles e faga valer o seu peso, se que o ten aí na Xunta de Galicia. Concellos como de Baiona tamén tiñan estas dúbidas, porque a verdad que sí que hai un tema de interpretación, sobre todo por tema de catastro, que ao final sempre se excusa o Concello de que é catastro quen envías o tema do IBI para cobrar e demais, pero bueno, é un tema de interpretación moitas veces, pero tamén é un tema de voluntade política, e a veces hai que ter esa valentía para dar ese paso e recoñecer o que está aí. Agradezco de todas maneiras o voto favorable do bloque nacionalista. Espero que se sente polo menos a falar coas mancomunidades e comunidades de montes. Do Partido Popular, era un pouquiño o que esperábamos nesta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rey Pazos. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. Home, eu en todo caso, benvido ao club. máis que o seu agradecimento, benvido ao club, que tal. Eu, en todo caso, non sei se é posible, señor secretario, facer unha emenda en boche de que se dé traslado deste acordo aos concellos da provincia. É posible? Poderíase facer, non? Sí, é dicir, dar traslado do acordo a todos os concellos da provincia. Xa non digo de Galicia, nin do Estado, digo só da provincia. Nada máis. Se está de acordo, por mí non hai tal. Ui, non. É o que se sustancia como sea. Se maceta, que se envíe. Bueno, de todas maneiras, só un dato, señor Rei, temos, ou me pasan de órgano de tesorería, que insisto, é o órgano competente nesta materia,
me pasan a seguinte información, que hai aproximadamente 700 referencias catastrais no Concello de Pontevedra a nome das comunidades de montes. E se emiten 19 recibos. E os que dicen son 3 de solar, un de garaxe, un dunha vivenda, outro que non acredita ser monte comunal, 2 de solar, unha vivenda, un estacionamento, unha parte dunha vivenda, unha parte dunha vivenda, as oficinas dunha canteira, un almacén, outro almacén, oficinas de actividades mineiras, unha vivenda e un almacén con recibo. E máis, hai 1, 2, 3, 4, 5 comunidades de montes que non se emite nin un solo recibo. Por tanto, son os que hai e, home, é difícil de dilucidar, porque que unha vivenda ou que un garaxe ou que un almacén que é de un particular por estar ubicado nunha comunidade de montes non tribute, permítame o mesmo que lle dixen antes. Pero, bueno, en definitiva, os casos que hai son realmente testimoniais e, en segundo lugar, benvido ao club. Bueno, e quero a ver si va la enmenda o de engádega. É por traballo eso. Non é por Eu dixo que aceptaba. Non ten moito sentido que un concello lle diga ao resto dos concellos que ten que facer. Non lle dice. Non lle informamos o acordo. Mais, dar información do acordo. Que para eso se empregue órgano que ten competencias respecto de todos os concellos da provincia que a Diputación Provincial, é dicir, manifestarlo a Diputación Provincial que a súa vez que remite aos restos dos concellos isto. Eu, máis xestionado como queirades, eu xa non sei, aí, eu xa me perdo. Asesoro, quen deciden son vos, son vostedes. Bueno, poñemos eso e logo xestionamos. Aceptase a emenda. Vale. E aceptas a emenda en que sentido? En mandarlle directamente ou mandarlle a Diputación para que a súa vez lle mande? En mandarlle a Diputación para que... O que queirades. Eu aí non podo entrar. Remitirle a Diputación para que lle remita ao resto dos concellos. A proposta de Raimundo é... Que non lle mandemos directamente a Diputación. Digo, a Diputación non, aos concellos. Aceptas así? Pois vale. Os concellos é a Diputación, vale, veña. Entón, sometemos a votos en contra da proposta. Rafa. Non, que eu me pareceu que non pedía a palabra. E faltaría tamén... Peche, vas a pechar ou non pechamos nada, quedamos aquí hasta mañá. Sometemos o punto a... Bueno, coas modificacións pertinentes. Coa emenda, foi a... Votos en contra da proposta do señor Rei, 7. Van disminuindo a cousa aí, non? Vamos, así chegaremos. Como que se a favor da proposta do señor Rei, 7 como 7. En contra 7. E abstención ninguna, votos a favor 13. Nós mantemos a cifra de 13, que é unha cifra jodida, un mal número, non? Bueno, e pasamos ao último punto da orde do día, que di o seguinte: ratificación da súa inclusión por urxencia. Non hai problemas por urxencia, señores portavoces. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para garantir unha inversión real, planificada e efectiva no barrio de Monteporreiro e a dotación de servicios e infraestructuras pendentes. Señor secretario, non hai ditamen, polo tanto, damos a palabra a... A quen lle damos a palabra? A Silvia, a señora Crespo. Buenos días, alcalde y compañeros de corporación. Quiero empezar con una convicción que tengo desde hace ya tiempo. Monteporreiro puede convertirse en el mejor barrio para vivir de Pontevedra. Y no lo digo por hacer un titular, los que me conocéis lo sabéis bien.
Lo digo porque cuando uno recorre el barrio se da cuenta de que casi tiene todo lo que cualquiera buscaría para vivir. Tiene espacios verdes, tiene colegios, instalaciones, farmacia, comercio de proximidad, asociaciones que mantienen vivo el barrio y, sobre todo, tiene vecinos que sienten Monteporreiro como algo propio. Por eso creo que merece que lo miremos con un poco más de perspectiva. A veces hablamos de Monteporreiro solo cuando hay una obra importante o cuando se anuncia una inversión. Pero Monteporreiro tiene una historia y creo que esa historia explica bastante bien por qué hoy presentamos esta moción. El barrio nació con una idea muy clara: crear un lugar donde la gente no solo viviera, sino donde quisiera hacer su vida. Un barrio con espacios abiertos, con zonas verdes, con servicios y una relación muy especial con el entorno natural. Esa idea sigue estando ahí. La cuestión es si hoy seguimos trabajando con esa misma visión. Hay un lugar que para mí simboliza perfectamente esa conexión entre lo que fue Monteporreiro y lo que todavía puede llegar a ser: los jardines de la UNED. No son solo unos jardines, son un espacio que puede unir generaciones, convertirse en un lugar de paseo, de encuentro, de convivencia, de un flujo de personas que cada día vienen a la UNED y pueden pasarse al barrio a consumir, por ende, formar parte de la vida del barrio. Y cuesta entender que, después de tantos años, desde la concesión, los vecinos todavía no puedan disfrutarlos plenamente. No lo digo para buscar culpables, que sí los hay. Lo digo porque creo que merece una explicación. Y esa es, en el fondo, la razón de esta moción. Porque las inversiones son necesarias, claro que sí, nadie lo discute. Lo que nos preguntamos es si existe una hoja de ruta para Monteporreiro. Si sabemos qué proyectos están realmente en marcha, cuáles siguen pendientes, cuáles se han retrasado y el motivo, y cómo encajan unos con los otros. Porque un barrio no avanza solo acumulando actuaciones, avanza cuando todas responden a una misma idea. Estos días hemos recorrido Monteporreiro entero de cabo a rabo, y no para hacer una lista de desperfectos, sino para ver cómo está el barrio. Y lo que nos hemos encontrado no son problemas aislados. Todos llevan un mismo patrón. Calles con el firme que necesitan actuación. Pasos de peatones casi borrados. Aceras con maleza a mansalva. Parques que esperan desde hace años una solución. Barandillas deterioradas, señales que apenas se leen, espacios públicos que podrían estar mucho mejor con un mantenimiento más constante. No estamos hablando de una calle concreta, estamos hablando de un modelo de mantenimiento que llega tarde demasiadas veces. Y eso también forma parte de la calidad de vida. Lo vemos en las calles Holanda y Dinamarca, que claman al cielo, en el parque de la calle Portugal, en la antigua escuela Taller, en el Mirador, en la Plaza Europa. Son ejemplos distintos, pero todos apuntan a la misma necesidad: cuidar más lo que ya tenemos. Y eso no está reñido con hacer nuevas inversiones, al contrario, creo que Monteporreiro merece las dos cosas. Por eso esta moción pide algo muy razonable. En primer lugar, información clara sobre los compromisos adquiridos, planificación, seguimiento, más atención al mantenimiento, más impulso al comercio y a los servicios de proximidad, y recuperar algo tan básico como la atención bancaria presencial para muchas personas mayores que hoy tienen que salir del barrio para hacer una gestión sencilla. No creo que estemos pidiendo nada extraordinario. Estamos pidiendo que Monteporreiro tenga un proyecto de barrio, porque al final los vecinos no viven dentro de un anuncio ni dentro de una obra. Viven en sus calles, en sus parques, en sus plazas. Y ahí es donde se nota si un barrio avanza de verdad. Nada más y muchas gracias. Señor... Gracias, señora alcaldesa en funciones.
bos días outra vez. Nada, xa lle adianto, señora Crespo, que dentro do Grupo Municipal do Partido Socialista pois vamos a votar a favor desta moción e facémolos por unha cuestión de coherencia e responsabilidade cos veciños e veciñas de Monteporreiro. Agora ben, señora Crespo, escoitar o Partido Popular falar de transparencia, falar de follas de roteiro, falar de planificación integral e de exixir que os compromisos se convertan en realidades en Monteporreiro é un exercicio un pouquiño de cinismo político pola vosa parte. O sea, veñen aquí a exixir plans locais mentras sistemáticamente as administracións que vostedes gobernan, tanto a Xunta de Galicia como a Deputación de Pontevedra, pois están dando as costas a Monteporreiro. Se falamos de realidades e de débedas históricas do Partido Popular, pois a Xunta de Galicia leva anos prometendo unha actuación integral con máis de 10 millóns de euros en 4 fases, das que malamente se fixo a primeira. Iso fixo o que hoxe é candidato a gobernar este país, Núñez Feijóo. Tamén, por outra parte, levan promesas nos servicios públicos do barrio que nunca dan chegado, porque onde están os investimentos reais no centro de saúde pública que tanto demandan e tanto necesitan as familias de Monteporreiro, señora Crespo? Onde están os plans de emprego autonómicos específicos para dinamizar o comercio local e apoiar os autónomos da zona? Non se ve, non? E aí tengo o vicepresidente da Deputación, e este ano a Deputación está presumindo de ter o maior orzamento da súa historia, con 240 millóns de euros, pero están regando a toda a provincia, según vostedes, apenas executan, como acabamos de comentar antes, pero, sin embargo, os veciños de Monteporreiro non ven nin un só euro da Deputación Provincial do Partido Popular. Desde que vostedes chegaron, a inversión da Deputación no barrio de Monteporreiro pois é de 0 euros. Entón, vostede fala de boa xestión, do ben, como ben di na súa moción, non pide anuncios, senón que se aplique o que se promete. Pois nunca mellor dito, aplíquese vostede o conto e as promesas que fai o Partido Popular con Monteporreiro, pois que as faga realidade, e que non só faga efectos de propaganda electoral e de fotos no barrio de Monteporreiro. Todos aqueles que me coñecen, eu sempre digo que para min Monteporreiro é un barrio que cada vez me gusta máis, para min é o barrio que máis zona verde ten da cidade, que máis servicios ten. Como vostede comentaba, prácticamente podes vivir no barrio sen salir do barrio, é un barrio cómodo, tranquilo, atractivo, con mellores servicios que prácticamente ten é o mellor barrio que máis servicios ten en toda a nosa cidade. Entón, como lle comentaba antes, vamos a apoiar esta moción, pero non faga tanto cinismo, por favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rey. Señor Oubiña Piai, ten a palabra. Agora sí, moi bo día. Moitas grazas, señor alcalde. Unha cuestión que creo, non por liala máis, pero sí que creo que sería importante, se pode, señor secretario, actualizar o nome correcto do barrio en todos os puntos da moción. Non sei se isto se fai ou se ten que aceptalo o propoñente, porque o nome correcto é Monteporreiro, non Monteporreiro todo xunto. Simplemente esa cuestión, se se pode actualizar, perfecto. Se non se pode actualizar, pois para a próxima agardemos que sí que o recollan. Entendo que non é unha cuestión, senón simplemente un erro na escrita que non ten maior problema e que supoño que se pode solventar. Pola nosa parte, creemos que é unha grande oportunidade que se presente esta moción aquí, porque creemos que, xa no primeiro punto fala da posibilidade pois de facer un informe detallado sobre aquelas cuestións que se están desenvolvendo en Monteporreiro. Unha cuestión que estamos facendo habitualmente nas comisións nas que teño participado. Sí que é certo que non participo na de mobilidade, pero si na de urbanismo, non se pode estar en todos, pero si na de urbanismo si teño ali dado conta unha cuestión do barrio de Monteporreiro.
Pero, bueno, temos aquí esta ocasión fantástica para poder amosar aquí lo que se está facendo. Por suposto, anunciar o voto favorable do Grupo Municipal do BNG, esta moción. Agradecer tamén, en primeiro lugar, o traballo incansable da Asociación de Veciños O Mirador e dos clubs que están durante todo o ano colaborando co Concello e colaborando con todas as iniciativas que se poñen en valor no barrio e sempre dispostos e dispostas a botar unha man. Cambiou a dirección da asociación, mas continuamos traballando man a man con elas porque creemos que é positivo para o barrio e que son o órgano de comunicación de todas aquelas cuestións que afectan ao barrio. E no referido aos investimentos e actuacións que se están realizando, bueno, pois por unha banda xa se comentou aquí en numerosas ocasións, concederon os fondos EDIL para o desenvolvemento do barrio e estes son proxectos que verdadeiramente creemos que transforman o barrio porque son grandes actuacións que se van a levar a cabo, que algunhas xa se están levando a cabo. Agora mesmo, por dar conta rapidamente, estáse preparando o proxecto, logo de ter dialogado coas asociacións, cos clubs, cos usuarios e usuarias dos centros. Por unha banda, o campo de fútbol rugby, con 1 millón de euros aproximadamente de orzamento. Por outra banda, a rehabilitación e reforma do espazo urbano e a conexión dos equipamentos públicos do barrio. Isto é a conexión do local social, co centro de saúde, co instituto, cos campos de fútbol rugby, etc. Básicamente, a mellora de todas as instalacións, de todo o pavimento e de todo o que hai por debaixo do pavimento, que moitas veces non se ve, pero está aí e presta servizo aos veciños, das rúas Alemanha, Reino Unido, Irlanda e Luxemburgo, con un orzamento de aproximadamente 2 millóns de euros. E o centro social tamén, que nos reunimos coa Asociación de Veciños e Veciñas, estivemos ali vendo as necesidades que había e agora mesmo atópase xa no órgano de contratación, xa está preparados os pregos técnicos, digamos, estánse preparando os pregos administrativos para sacar a licitación, a redacción do proxecto de reforma do Centro Social de Monteporreiro que vai a cambiálo por completo. Vamos a adaptar un centro social que xa ten máis de 20 anos a realidades do século XXI, que se ben é certo, se comezara con el con unha proposta distinta, pois estaba ali as parte das instalacións da Escola Taller, pois agora mesmo xa está completamente distinto, están facendo outros usos e creemos que é necesario adaptalo. Este ten un orzamento de aproximadamente 800.000 euros e xa temos en execución agora mesmo o pabillón de Monteporreiro, que vai supoñer, a parte dunha mellora radical en todo o que ten que ver co deporte en Monteporreiro, tamén cos espazos verdes, pois vaise crear unha gran praza aberta a toda a veciñanza para que se poida desfrutar dela, dunha zona verde, dun parque infantil e de todo aquilo que se vai executar ali. Xa está en execución, son máis de 6 millóns de euros e para nós é un proxecto, como vos dicía, de gran actuación, pero que vai a supoñer un cambio bastante considerable no barrio. Logo tamén hai outros proxectos que transforman o barrio, pero que se fan día a día, son proxectos máis pequenos, que facemos escoitando as necesidades das asociacións, dos clubs, da veciñanza en particular. Estou a referirme pois a pequenas transformación, desde parques e zonas verdes, como as que acabamos de poñer en marcha na Praza Europa, pasando por espazos comuns, pequenas melloras, como pode ser pois moitas veces algunha loseta que estea en mal estado, algún banco que haxa que sustituir. Esas actuacións que se ven é certo que nos transmiten aos concelleiros, pois a veces non fai falta a veces nin pedir cita, con dirixirse aos membros da brigada que están ali, pois xa se llo comenta e xa eles o programan. Se non, nos recibirémonos tamén encantados, pero, bueno, a veces son cousas moi pequenas, pois que non é preciso unha xuntanza para solventalo, porque son cousas pequenas do día a día, pero que tamén son importantes, non, para as persoas que ali viven. Tamén estamos a falar das melloras nos estacionamentos. Neste mandato melloramos estacionamentos na Rúa Grecia, Alemanha, Irín, Portugal e Luxemburgo e algún máis que temos os proxectos en marcha para a Rúa Grecia e tamén para a Rúa Reino Unido. Tamén se están executando melloras en viais, algúns xa se fixeron
no que vai no mandato, como por exemplo Eirín. Estes días estabas traballando tamén en Portugal, e nas próximas semanas traballaremos en Armórica, en Francia, en Italia, en Reino Unido e en algunha máis. Tamén estamos traballando a través do estudo de Estado da Vivenda en Pontevedra, coa redacción e preparación dos pregos para que Monteporreiro poida sumarse aos entornos residenciais de rehabilitación programada. Isto que quere decir? Pois que as comunidades de veciños e veciñas de Monteporreiro, que teñen edificios ali, poidan acollerse a ferramentas, a fondos europeos, pois para mellorar a calidade da envolvente térmica dos seus edificios e outras actuacións a desenvolver que se van sacando pois ao longo de todo o ano con fondos europeos. Para nós, creo que foi unha cuestión repetida por ambos os dous grupos. Señor Oubiña, vaya rematando. Xa remato, señor alcalde. Unha cuestión pois que Monteporreiro é un barrio verdadeiramente bo para vivir, para nós é un verdadeiro orgullo de barrio e creemos que hai que traballalo. Eu sei que para vostede, que, reside ali, ten o seu negocio ali, son unha persoa que tamén se preocupa moito polo barrio, por iso agradecemos tamén ter a ocasión de poder expoñer aquelas actuacións que se están facendo. Moitas grazas por presentalas, xa como dicía ao comezo, votaremos a favor e seguiremos traballando para que Monteporreiro se convirta nunha verdadeira cidade xardín que sexa totalmente desfrutable por todos os veciños e veciñas, vivan ou non en Monteporreiro. Grazas. Grazas, señor Oubiña. A que lle toca a señora Crespo Tobío, ten a palabra. Después de escuchar las intervenciones de mis compañeros, creo que hay una cosa en la que todos estamos de acuerdo. Nadie discute que Monteporreiro tiene potencial y tampoco creo que nadie discuta que merece seguir recibiendo inversiones. Pero nuestra pregunta sigue siendo la misma. ¿Existe una visión de conjunto para el barrio? Porque hoy hemos escuchado una relación de actuaciones, y me parece bien. Lo que ocurre es que una relación de actuaciones no siempre equivale a una planificación. Los vecinos no viven de proyectos por separado, de actuaciones sueltas, sino que viven el barrio entero. Acondicionar un aparcamiento no resuelve el verdadero problema del aparcamiento. Hacer un pabellón de tenis de mesa no resuelve el problema de las instalaciones deportivas de Monteporreiro. Colocar 3 lombos en la calle Portugal no va a mejorar la accesibilidad de Monteporreiro. No hace falta exagerarlas, están ahí, las ve cualquiera que pase por el barrio. Estamos diciendo que todavía falta una mirada global y resulta difícil de entender que mientras hablamos de millones de euros en inversiones, sigamos encontrando porterías sin colocar en la calle de Dinamarca, parques cerrados, pasos de peatones prácticamente borrados, edificios municipales abandonados o señales ilegibles. Una cosa no puede sustituir a la otra. En cuanto al estado del viario, en prácticamente todas las calles del barrio encontramos un patrón repetido: firme cuarteado, grietas, pasos de peatones prácticamente desaparecidos, aparcamientos sin señalizar o en tierra. En cuanto a las aceras, tenemos hierba y maleza a mansalva, pavimentos estropeados, accesibilidad deficiente. En cuanto a seguridad, que eso es grave, en la calle Holanda tenemos árboles con riesgo de caída, paseos con tarima rota y barandillas rotas, que estos días que para bajar al Big Sound accedía mucha gente por allí, pudo pasar una desgracia. Travesaños desaparecidos en el Parque Irlanda. No tenemos el cierre hacia el Parque del Reino Unido, también con peligro de caerse. Edificios abandonados, tejados deteriorados. En cuanto a parques infantiles, tenemos el Parque Portugal cerrado, un muro caído desde hace 6 años, mobiliario deteriorado, las porterías que comenté antes de Dinamarca sin colocar. En la Plaza de Europa tenemos una petanca inutilizada y una pista deportiva sin un futuro definido. La imagen del barrio es maleza, las palmeras del Parque Canino están agonizando, señales ilegibles, los composteros de la Plaza de Europa están sin atención, sin mantenimiento. Y en cuanto al patrimonio municipal, ¿qué decir? Bueno, pues que tenemos una escuela-taller que es un edificio abandonado por este pleno
aprobado por este Pleno para un nuevo uso y continúa deteriorándose mientras la maleza invade incluso la vía pública. En cuanto a los jardines de la UNED, pues, ¿qué decir? 12 años de concesión, ya llevamos casi 6 perdidos, es decir, la mitad consumida. Estamos privando a los vecinos de Monteporreiro de 6 años de disfrute de esos jardines. Eso ya no puede explicarse con una suma de pequeñas incidencias. Esto todo refleja una falta de planificación del mantenimiento. Y un barrio no empieza a deteriorarse cuando aparecen los baches, empieza a deteriorarse cuando la Administración deja de verlos. Y hay otro aspecto que forma parte también de la calidad de vida de un barrio, que es la economía. Monteporreiro tiene cerca de 9.000 habitantes, es decir, una población similar a la de muchos municipios gallegos. Eso significa algo muy sencillo. Cada mañana miles de personas compran el pan, toman un café, hacen un recado, llevan a sus hijos al colegio, acuden al centro de salud o utilizan las instalaciones deportivas. El movimiento existe, la actividad existe. Lo que ocurre es que buena parte de esa actividad económica termina marchándose fuera del barrio. ¿Por qué? Por 2 motivos. Porque no tenemos ni empleo suficiente ni empresas suficientes. Tenemos una capacidad de albergar una actividad económica de alrededor de 180-220 empresas. ¿Saben ustedes cuántas empresas tiene Monteporreiro? Apenas 100. ¿Qué ocurre con esas empresas? Que son la mayoría pymes y autónomos. Y si esas pymes y autónomos no tienen capacidad de contratar, esas personas que viven en el barrio se van a trabajar fuera del barrio, con lo cual no consumen en el barrio, el consumo se queda fuera del barrio. Y Monteporreiro tiene la UNED, tiene un centro de salud, tiene centros educativos, tiene instalaciones deportivas, tiene un entorno privilegiado junto al Lérez, tiene un mirador, tiene jardines históricos en la antigua finca Buenos Aires, tiene miles de vecinos que sostienen un mercado estable durante todo el año. Y os recuerdo que las empresas de Monteporreiro tienen un índice de mortalidad muy bajo. Lo que tenemos son locales vacíos que no han iniciado actividad o las empresas que crecen mucho y se trasladan fuera del barrio. Lo que falta es una estrategia que conecte todos esos recursos. Vaya rematando, Nosotros creemos que el Ayuntamiento puede hacer mucho más. Puede ayudar a ocupar locales vacíos, puede facilitar la llegada de nuevos negocios, puede crear espacios para que emprendedores y autónomos trabajen desde el propio barrio, puede aprovechar la presencia de la UNED como institución tractora para atraer formación, innovación y nuevas iniciativas empresariales. Puede impulsar campañas de dinamización comercial que hagan que Monteporreiro deje de ser únicamente un lugar donde se vive y sea también un lugar donde se emprende, se trabaja y se genere empleo. Por eso creemos que Monteporreiro tiene potencial, pero sigue infraaprovechado. Lo que necesitamos es una estrategia que convierta todo eso en oportunidades para sus vecinos. Y en cuanto al señor Rey, está bien, habla de que hay que mirar a otras administraciones y comparto que todas deben cumplir con sus compromisos, pero lo que no puede servir es para dejar en un segundo plano aquello que depende del ayuntamiento. Porque el vecino que encuentra un parque cerrado cuando desde hace años una acera en mal estado, lo que le preocupa es quién lo va a solucionar, no le preocupa quién tiene la competencia. También creo que es el momento para hacerse ver ustedes la trazabilidad de los proyectos que ustedes han impulsado en el barrio de Monteporreiro. Y termino. Nuestra moción no enfrenta instituciones, no enfrenta partidos. Lo que intenta es abrir una conversación sobre qué barrio queremos dentro de unos años. Y, sinceramente, creo que esa conversación vale la pena. Muchas gracias, señora Crespo Tobío. ¿Alguna intervención? ¿Vais? No, de momento no, estoy preguntando.
porque xa se pasou 5 pueblos, pero de todas maneras llevamos a dar 2 minutos. Se non hai turno, non hai, xa está todo dito logo, é igual. Bueno, pois xa... Sí, porque eu xa entendía que estaba feita a intervención última, porque esta foi última, penúltima e antepenúltima. Bueno, un minuto, lle damos ánimos aquí. Señora Crespo, ten a palabra. Diciendo que estoy convencida de que Monteporreiro puede llegar a ser el mejor barrio para vivir de Pontevedra y tiene condiciones para conseguirlo. Tiene historia, tiene espacios y tiene vida. Y tiene unos vecinos que creen en su barrio, como así ya lo han demostrado en muchas ocasiones. Y por eso creemos que merece una planificación a la altura y que no basta con anunciar proyectos, hay que hacer seguimiento, hay que mantener lo que ya existe y hay que explicar en qué punto está cada compromiso. Y este barrio merece que pongamos la misma ilusión en conservarlo que en anunciar su futuro. Y con esto termino. Muchas gracias. Grazas, señora Crespo. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta da señora Crespo. Ningunha. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Se aproba por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. E pasamos a un asunto fora do orden do día, unha cuestión urxente que se trata, voulle dar a palabra á concelleira Eva Villaverde para que o explique. Está falado con todos os concellos ou con portavoces. Ten a palabra, señora Villaverde. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Nada, traemos aquí a aprobación ou unha proposta de aprobación da incorporación ao inventario de bens e dereitos do Concello de Pontevedra. Ben, como saben vostedes, estamos actualizando o inventario de bens e dereitos. Sen ir máis lonxe, o mes pasado trouxemos aquí a actualización a 31 de decembro de 2023, pero durante estes traballos físicos de investigación a respecto deste inventario, pois se detectou que o que coñecemos como Teleclube de Campañó, Centro Social de Campañó, pois non aparecía inventariado. Si está depurada a súa propiedade, porque aparece no catastro municipal e tamén no rexistro da propiedade, pero non no inventario. O caso é que neste momento estamos coa tramitación das axudas para os danos dos temporais e se vai a facer unha actuación ou se pediu subvención, se pediu subvención para actuar sobre o Teleclube porque se levantou todo o teito e, polo tanto, para facilitar a tramitación e acreditar a titularidade, pois pedimos si esta corporación ten a ben incorporalo ao inventario. Sería o que é a parcela, os terrenos e tamén o edificio. Nada, pido simplemente o voto favorable e agradecer en todo caso aos portavoces a súa boa disposición para permitirnos traelo aquí a pleno. Obviamente votamos a ausencia, que estábamos de acordo, non? E despois votamos a favor da incorporación. Me quedou unha dúda a mí. Tontería, é un edificio solo ou son máis? Non, é o edificio solo do Teleclube. Solo o edificio do Teleclube, vale. Eu entendía que había máis propostas de incorporación. Non. Bueno, xa se fará. Vale. Votos en contra, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor, apróbase por unanimidade. E pasamos ao control e seguimento do goberno local, coñecemento, resolucións e decretos. Hai que dar dación de conta do decreto da alcaldía acordando o contrato de emerxencia por obras para a renovación do colector do saneamento do Gafos no entorno da estación de autobuses, que xa está neste momento en obras, dación de conta do decreto acordando o contrato de emerxencia de obras para a renovación da canalización do río Placero na Rúa do Santo, que tamén está en obras, dación de conta da aprobación do expediente de modificación de crédito 2-2026, mediante xeración de crédito por importe de 59.911 euros, dación de conta da aprobación do expediente de modificación de crédito 3 de 2026 mediante transferencia de crédito por importe de 895.364 euros e, por último,
dación de conta da aprobación do expediente de modificación de crédito mediante transferencia de crédito por importe de 408.408. Unha vez dado conta eso, queda no punto 16. Preguntas? Hai algunha pregunta? Non hai preguntas. Rogos? Tampouco hai rogos. Polo tanto, levántase a sesión. Bo día a todas e a todos.